Boas tardes. Damos comenzo ás 19:30 horas da convocatoria da sesión plenaria ordinaria para o 9/6/2025 con un número de expediente 2025/G010/000005. Na orden do día. Na parte resolutiva, no punto 1.1, está a aprobación das actas das sesións ordinarias do 24 de marzo de 2025 e da extraordinaria do 28 de abril de 2025. José Manuel, Fátima, Roberto, Juan, José Luis. Nada que comentar. Punto 1, punto 2. É o expediente 2025/T00000009. Aprobación do expediente 9/2025 de modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 1/2025. O ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 9/2025, crédito extraordinario 1/25, por importe de 73.425,44 euros, financiado co remanente de líquido de tesorería, de acordo co detalle que se establece na tábua. Segundo, expoñer ao público o acordo de aprobación inicial mediante o anuncio no BOE por prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán presentar reclamacións que estimen convenientes. Estas reclamacións serán resoltas polo Pleno no prazo dun mes. No caso de non presentarse reclamacións durante o período de exposición pública, considerarase definitivamente aprobado o citado expediente, entrando en vigor unha vez cumprido o disposto no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Ben, a proposta que se trae hoxe ao Pleno é aprobar inicialmente a modificación de crédito número 9/2025 co crédito extraordinario 1/25 por importe de 73.425,44. Esta modificación vai se destinar a aprobar aquelas facturas devengadas en exercicios anteriores ao 2025 que tiveron entrada no rexistro na anualidade 2025. José Manuel. Fátima. Roberto. Juan Ramón Torrado. José Luis García. Boas tardes. Ben, volvémonos a vernos despois de bastante tempo no pleno ordinario. No último pleno, o alcalde pediume que baixara a falar con el o salón de plenos, pero non a alcaldía, pero non chegamos a entrar na alcaldía porque estaban bastante nerviosos, entón tuven que marchar. José Lois, ciñes ao asunto do orden. Entón, eu quería lle preguntar ao alcalde si... Tense que ciñir o asunto do día. Por favor. Ben, estou no meu uso da palabra, estou argumentando o sentido do voto do Partido Socialista. Ben, vostede ten ánimo de rectificar esa atitude que tuvo cando me mandou baixar a falar con vostede e antes de entrar no despacho xa estaba todo alterado e non puide ni siquiera entrar porque tiña un ánimo alterado, por non decir de outra cousa máis grave, de amenazas e de gritos, etc. Vai vostede rectificar esa atitude antidemocrática de impedir que o grupo mayoritario do Pleno, que é o Partido Socialista, que foi a forza máis votada nas últimas eleccións, teña a capacidade de convocar plenos extraordinarios? Porque vostede, con un ánimo antidemocrático, cortou a nosa capacidade de presentar plenos extraordinarios, impediunos debatir mocións de urxencia, cando hoxe ven de outro grupo unha moción de urxencia que estou seguro de que vostede vai a votar a favor do seu debate, pero a nós impídenos votar esas mocións de urxencia. Vai cambiar o alcalde a súa atitude antidemocrática impedindo que podamos levar a cabo esas 3 solicitudes anuais de plenos extraordinarios que nos ven bloqueando? De aí depende o sentido do noso voto. Algo máis? Ben, sí, cando queira, sentámonos a falar. Ben, estamos dicindo unha pregunta directa. Eu non vou volver a falar na alcaldía, porque vostede chamoume para ir a falar, pero antes de entrar estaba todo alterado e dunha maneira que non é... Incluso eu temín pola miña propia seguridade física, pola miña integridade. Entón, agora, diante das cámaras que están grabando, retransmitindo o pleno,
e diante do Pleno Municipal, díganme, vostede vai cambiar esa actitude de bloquear o noso dereito a solicitar plenos extraordinarios para debatir asuntos que son de interés para os veciños e as veciñas de Ponteceso? Si vai a cambiar esa actitude, si vai a rectificar, nós podemos aprobarlle esta moción. Si non quere rectificar, non nos pida o apoio, porque non o merece. Entón, é unha pregunta directa. Vai a cambiar esa actitude de bloqueo e vai nos permitir solicitar 3 plenos extraordinarios o ano, tal como recolle a legislación? Xosé Lois, xa lle contestei. Sí. Procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Segundo punto de orden do día. O punto 1.3 é o expediente 2025 T00200010. Aprobación do expediente 10/2025 de modificación orzamentaria mediante suplemento de crédito 1/2025. Este dictamen establece na súa parte dispositiva aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 10/2025, suplemento de crédito 1/2025, por importe de 121.161,05 euros, financiado co remanente líquido de tesourería, de acordo co detalle que se establece na táboa. Segundo, expoñer ao público o acordo de aprobación inicial mediante anuncio no BOE polo prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán presentar reclamacións que estimen convenientes. Estas reclamacións serán resoltas polo Pleno no prazo dun mes. No caso de non presentarse reclamacións durante o período de exposición pública, considerarase definitivamente aprobado o citado expediente, entrando en vigor o cumprido o disposto no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Ben, o asunto que nos trae agora é que nós pedimos ao Pleno autorización para aprobar un expediente de modificación de crédito por un importe de 121.161,05. Este expediente traíse ao Pleno porque son facturas do ano 24, que a xente presenta a principios do 25. Ben, Xosé Manuel, ten orden da orden. Ben, Fátima. Roberto, por favor. Juan Ramón. Xosé Lois. Imos votar a favor, tal como dixemos. Ben, procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Punto número 1. 4. Sí. Expediente 2025/X9999/00120. O dictamen, na súa parte dispositiva, establece, primeiro, resolver a discrepancia formulada, deixándose en efecto suspensión na tramitación do expediente. Segundo, aprobar conforme ao artigo 60.2 do Real Decreto 500/90 e a base número 11 de execución do orzamento municipal prorrogado para o ano 2025 o recoñecemento extrajudicial de crédito. Expediente REC 1/2025, correspondente a facturas que se relacionan a continuación por un importe total de 194.586,49 euros. Terceiro, que unha vez aprobado polo Pleno da Corporación, unha vez entrado en vigor as modificacións 9/2025 mediante decreto extraordinario e a modificación 10/2025 mediante suplemento de crédito, se debe a traslado da presente resolución aos servizos de intervención tesourería para que realicen as anotacións contables necesarias para a aprobación do gasto, ordenación e procedan ao seu pagamento. Ben, teremos un recoñecemento extrajudicial de crédito que é a suma dos dous procedimentos anteriores por un importe, como ben di a secretaria, 194.586,49. Chegamos a 31 de diciembre con 27.934,34 euros de pendente de pago. Desde o día 31 de diciembro hasta a fecha do informe emítense facturas por valor de 166.652,15, que a suma das dúas cantidades dá estes 194.586,49. Xosé Manuel, ten turno da palabra. Ben, como sempre, no tema dos extrajudiciais, pois non vamos a votar en contra, pero si quería aclarar
unhas cousas. Por exemplo, é bastante extraño que en 10 días aparecen 180.000 euros en facturas. Moi raro. Hai facturas que nunca vin eu, xa levo uns anos por aquí, e nunca vin eu facturas de, inda que preguntei, e parece ser que as hai, eu nunca vin facturas do gasto de auga, pois da escola de tal. Eu nunca vin esas facturas de Espina e Desfil pasando facturas ao Concello, en ese aspecto. Pero o tema que máis me preocupa é que vostede no ano 23, para principios, falaba de que había 4,5 millóns de euros de deuda, e agora parece ser que hai 1,5 millón en deuda bancaria e máis institucións. É dicir, en 2 anos vostede baixou a deuda en 3 millóns de euros, según o que di vostede. E a pregunta é, clara, si durante estes 2 anos se pagou os funcionarios, se pagou a luz, se pagou, é dicir, máis ou menos os gastos coinciden cos ingresos, é dicir, se non houve nada especial, como conseguiu vostede esos 3 millóns de euros? É dicir, puxos vostede, puxeron o equipo de goberno ou caeron do ceo. Entonces, isto ven a que non era certo os 4,5 millóns de euros, porque nunca dixo o que había na caixa. É dicir, debemos, pero se non se paga, ainda se podíamos deber moito máis. Nada máis. Paula. Fátima, ten o uso da palabra. Roberto Andrade. Votaremos a favor. Juan Ramón Torrado. Xosé Lois García. Imos votar a favor. Ben, procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Seguinte punto de orden do día. Punto 1.5, expediente 2025/X999/000121. Aprobación do expediente de recoñecemento da bonificación do IBI formulada por don Rafael Varela Amado en representación de Vivir a Modiño SL. Esta proposta, dado que non foi dictaminada no seu momento na comisión informativa, tense que, en primer lugar, votar a urxencia da súa inclusión na orde do día e posteriormente proceder ao seu debate. Ben, procedemos á votación da urxencia. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Sométese. Sí, vou ler. Esta proposta establece na súa parte dispositiva, primeiro, recoñecer a Vivir a Modiño SL a bonificación do 50% da cota de imposto sobre bens inmobles para o exercicio 2026 por entender debidamente xustificada a causa do beneficio, en virtude do disposto na ordenanza fiscal de dito imposto aprobada polo Pleno deste Concello, amparada no artigo 74.2 quater do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2024 de 5 de marzo. Esta bonificación únicamente será de aplicación para o exercicio 2026. No caso de que se siga mantendo as circunstancias para o seguinte exercizo, terá que ser solicitada novamente polo interesado. Ben, este tema que se trouxe outro día a comisión, a Fátima moi ben fixo unha puntualización que revisamos como ti nos pediches. Vale, había unha certificación coa anterior secretaria, María Cristina, non sei se biche do seu expediente. Vale, naquele momento, nun pleno, cos votos a favor do Grupo Socialista naquele momento, pois saliu adiante esta proposta, vale? Entón, estaba acreditada desde o 10 de 2 de 2022, vale? Que se pretende aquí? Preténdese que a unha empresa vaise lle dar unha bonificación do 50%, porque a creación de postos de traballo naquele momento foi
de 2 está no primeiro tramo hasta 10, e todos os anos isto que se fará, o que se fixo estes días, foi pedir o RNT que ten que demostrar a consolidación dos postos de traballo que, como bichedes, ten que manter durante 3 anos. Vale. Ben, procedemos ao debate. José Manuel. Non. José. Perdón. Fátima. Nada. Roberto. Votaremos a favor, dado que respetaremos o acordado naquel pleno, naquel ano. Gracias. Juan Ramón. Xosé Lois. Moi ben, moitas gracias, alcalde. Nos imos votar a favor. Cando estábamos gobernando, levamos a cabo moitas iniciativas para o despegue económico de Ponteceso. O primeiro que fixemos, iso xa ven da época 2015-2019, donde gobernábamos con APIN e co BNG, foi conseguir que moitas parcelas do polígono que estaban paradas se puxeran a desarrollar, se puxeran en venta. Para iso, fixemos unha modificación da ordenanza fiscal bonificando a construción de naves no polígono con 95% de bonificación. Pois, con esa iniciativa, e reunións cos empresarios e empresarias de Ponteceso e de fora de Ponteceso, pois conseguiuse revitalizar o polígono. A maiores diso, conseguiuse tamén aprobar dentro do convenio que había coa FEGAMP e coa Xunta de Galicia as bonificacións no resto do Concello vencelladas á creación de emprego. Froito disto é este proxecto do que hoxe se trae a pleno a aprobación desa bonificación fiscal. E o que temos que facer desde o Concello é promover máis proxectos deste tipo creadores de emprego. O que vemos é que desde que goberna o Partido Popular e o Partido Galego hai unha carencia absoluta de iniciativas para o despegue de Ponteceso. Abandonouse a promoción do polígono, o que se conseguiu tamén que foi que a Diputación da Coruña instalara unha oficina de Acelera Pyme para toda a provincia de desarrollo rural en Ponteceso, pois non se preocupou nada o Concello de levar a cabo iniciativas para promover a ampliación do polígono e a promoción de Ponteceso, do Porto de Corme e dos negocios de Ponteceso, co cal vemos que hai unha falta de ambición por parte do Concello. Entonces, nós imos aprobar esta solicitude, como non podía ser menos, pero imos instar ao Concello a que se poña as pilas e a que desarrolle proxectos de futuro para Ponteceso. Porque a xente xoven que remata no instituto, que remata nos ciclos formativos, que vai estudiar unha carreira, despois non volve a Ponteceso, porque non ten alternativas laborais. E nós queremos que a xuventude viva en Ponteceso. Queremos atraer a titulados universitarios, a titulados en formación profesional, a titulados en todas as disciplinas para que abran negocios en Ponteceso e, como non, seguir contribuindo ao desarrollo do polígono. Así que desde aquí instamos ao alcalde e ao equipo de goberno a que rectifiquen ese abandono que tuveron do polígono durante estes 2 anos, ese abandono que tuveron de iniciativas como a de Vivir a Modiño, por poñer un exemplo, en todo o Concello para que haxa máis empresas que sí que se acollan a esas bonificacións e que podan seguir invertindo e creando emprego e riqueza en Ponteceso. Ben, votamos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? O punto 1.6 é expediente 2025/G016/00001. Aprobación do expediente de modificación da ordenanza fiscal número 23, reguladora da taxa por otorgamento de licencias urbanísticas. Este ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, aprobar provisionalmente a ordenanza fiscal de modificación da ordenanza número 23, reguladora da taxa por otorgamento de licencias urbanísticas. Segundo, someter o expediente a información pública a audiencia dos interesados durante un prazo de 30 días hábiles para que poidan examinalo e presentar as reclamacións e suxerencias que estimen oportunas. A práctica do trámite de información pública e audiencia realizarase mediante a publicación dos anuncios no tabuleiro da sede electrónica do Concello e no boletín oficial da provincia. E rematado o prazo, no caso de reclamacións e suxerencias, adoptarase o acordo definitivo que proceda, resolvendo as alegacións presentadas e aprobarase o texto definitivo da ordenanza. No suposto de non presentarse, levarase a definitivo o acordo inicial de aprobación. Ben,
Traemos ao pleno a intención de modificar unha ordenanza a petición de varios veciños dunha taxa que se estaba aplicando cando dábamos licencias. Para que a xente entenda, nese momento que estaba a anterior ordenanza, o que se facía era solicitar un aval cada vez que a persoa en algún momento tocaba ao público. Collemos, lendo a lei, pedindo axuda a asesoría jurídica, o que nos dice é que tiñamos que modificar isto porque o aval só podía ser exixido en suelo urbano e urbanizable, e o que fixemos foi aplicar a lei. Iso é o que estamos traéndoos aquí, vale? Intentar non solicitar avales a calquer persona que faga unha obra no Concello, salvo as obras grandes que sean nos núcleos tanto de Ponteceso como de Corme, os dous núcleos grandes, e que sean por empresas como Fenosa, como Iberdrola, ese tipo. O resto dos veciños, pois intentar facilitarlle as cousas para que podan conseguir sacar as obras sin por encima ter que poñer o aval. Ben, José Manuel, ten... Fátima. Roberto. Votaremos a favor. Juan Ramón. Xosé Lois. Ben, como dixemos, imos apoiar esta iniciativa. Eso sí, antes fixémoslle unha solicitude de iniciativas para a promoción económica, para a revitalización e ampliación do polígono, e non nos contestou. E para nós é un tema moi importante, que a xente xoven poda vivir en Ponteceso e non teñan que quedar as casas dos pais e dos avós baleiras, e teñan que marchar lonxe e buscar un traballo, para nós é algo importante. Entonces pedimos ao alcalde que fale deste tema no pleno. Como dicimos, levamos máis de 2 meses sin poder vir a un pleno ordinario. Entonces, neste momento sí que nos interesa que o alcalde diga que proxectos ten con respecto á ampliación do polígono, á atracción de novas empresas e a que haxa máis empresas non só no polígono, sino en todo o Concello, que fagan proxectos como que hoxe traemos a bonificación fiscal. Ben, Xosé Lois, nos 2 anos que levo aquí, repitinlle isto 20 veces. Eu non fago anuncios que non sean realidades. Non fago como facía vostede? Non. Eu anuncio a cousa que consigo. O que non consigo, non anuncio. Nada máis. Estou traballando. Cando consiga algo, anunciarei. Non teño máis que dicirlle. Procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Perdón. Seguinte punto do orden do día. Sí. O punto 1.7, expediente 2024/X999/000326. Aprobación definitiva da desafectación da Escola Unitaria de Tallo. O ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, aprobar definitivamente a alteración da cualificación xurídica do inmoble denominado Escola Unitaria de Tallo, coa referencia catastral que figura no ditame, situado no lugar de Tallo, como ben demanial de servicio público, desafectando deste uso para os efectos de quedar cualificado como ben patrimonial e proceder a regularizalo. Segundo, comunicar este acordo ao Rexistro da Propiedade e efectuar as correspondentes anotacións no libro do inventario de bens, de conformidade co artigo 8 do Real Decreto 1372/86 do 13 de xuño, polo que se aproba o regulamento de bens das entidades locais. Ben, no seu día, unha vez que o Concello, a Corporación, sabe que a Escola Unitaria de Tallo queda sin nenos, o que fai é pedirlle a Xunta a desafección de dito inmueble. A Xunta aproba esa desafección e o que buscamos é que tan pronto poidamos e encontremos recursos suficientes e facer ali un local social para os veciños, vale? Iso é o que se pretende en esa escola unitaria, como fixemos o ano pasado en Tella e o anterior en Anllóns. Ben, José Manuel ten un turno de palabra. Fátima. Roberto. Votaremos a favor. Juan Ramón. Xosé Lois. Ben, nós neste tema non lle podemos votar a favor, ímonos a abster, pero por un motivo. Outro día temos coñecemento de que lle solicitaron o uso da Escola de Tallo por parte dun centro educativo de Ponteceso e negáronllo por parte do Concello. Díganme vostedes se iso é verdade ou non.
O feito de que estea desafectado non quere dicir que un local municipal non se poda utilizar, se está en desuso, por parte dun centro educativo para facer unha actividade. Hasta se trataba dunha actividade de convivencia, unha actividade de encontro, de nenos de distintas zonas de Ponteceso e da zona de familias. Entonces, alcalde, que lle sirva esta excepción crítica como un toque de atención, que cando un centro educativo lle solicite unha instalación municipal, pois que non haxa vendetas nin caprichos de ningún tipo e se lle negue o uso. Nós temos que recordar que a Escola de Tallo estaba en auténtico abandono na época 2011-2015, cando gobernaba en maioría absoluta o Partido Popular, e houve unha movilización moi importante para conseguir que se fixera un parque novo nese emplazamento e para conseguir que unha valla perimetral que había ali toda oxidada e en estado de abandono, pois que se reparara por parte do Concello e incluso que se retirara ali unha instalación que había de Fenosa e que se modificara o transformador. Ben, pois aí está a única zona verde, a única zona lúdica que hai na parroquia de Tallo. Queremos que se lle dé importancia, que se lle dé o uso e, como dixen, que non volva a pasar o que pasou, e se non, rectifíqueme se non foi así, que o alcalde ou o Concello, non sabemos por qué, lle negue o uso a un centro educativo dunha instalación pública que é de todos. Ben, Xosé Lois, cando fai afirmación ten que contrastalas. Non pode falar, chegar aquí, dar un meeting, como se usted estuvera dicindo a verdade. Aquí hai nais que estuveron comigo aquel día, nais que están aí, Vale? Aquí hai un error. A persoa que ten que solicitar o uso da escola non o fixo por rexistro. Comunicoulle a un empregado do Concello o viernes ás 12 da mañá. O lunes, eu creo que foi o lunes ou o martes, reuníme con todas as nais e dixenlle, mañán pola mañán, foi o martes, ora acorde, foi o martes, o mañán pola mañán mandarei 2 personas a limpar ali a poderes facer ali a festa. Como di usted que eu lle neguei aos nenos? Pero como di eso? E queda tan tranquilo? Non me mire. Dígalle a xente como di, como minte, e di que eu lle neguei a estos nenos. Pido a palabra. Ten 3 minutos. Moi ben. Estoulle pedindo explicacións porque iso foi o que se lle transmitiu ás familias, que houbera que cambiar o emplazamento desa actividade porque o Concello lle denegara o uso desa instalación. Si ben a veces as asociacións, as entidades, os colegios, pois o mellor fan as solicitudes de forma extraoficial ou de forma en rexistro, pois eu, se fora o alcalde de Ponteceso, eu, cando era alcalde, non lle dixen a ningún colegio prohibido utilizalo porque non o presentastes por rexistro. Eu diríalle ao centro educativo, podedes utilizalo, pero, por favor, hoxe, antes de que rematen as 12 da noite, facédenos na sede electrónica a solicitude oficial por rexistro para que conste. Pero non, por un tema formal, voulle prohibir a un centro educativo utilizar unha instalación. Entonces nós, neste momento, astémonos e traemos ese tema pleno porque nos parece un precedente grave. É dicir, non podemos levar en Ponteceso que non estamos en Nueva York, nin na ONU, nin o Vaticano. Isto é Ponteceso. E se o centro educativo solicita unha instalación, desde o Concello hai que facilitarlla. Si ben se lle pode amablemente decirlle, comprometedevos a que antes das 12 da noite ides facer a solicitude formal, a próxima vez facedeo con tempo suficiente ou todas as condicionantes que vostede queira, pero non denegarlle ese uso, porque creo que os temas municipais, que ademais é un mantemento municipal o desa zona, de cortar a herba, de manter a zona infantil, é un colexio electoral, pois eso é do Concello, entón é para utilizar todo o mundo, e non para denegarlo por un tema formal administrativo. Queríame aforrar esta bala para outro día. Queríame aforrar esta bala que lle vou a lanzar ahora para outro día, e vou dicir a todo o mundo que está aquí que ten que saber como se comporta vostede. Fálame a min de antidemocrático, fálame de que eu non lle tramitei os nenos, tal. Mire, usted en campaña electoral, dígalle aquí a xente que uso fixo dos locales.
cando a xente dos outros partidos querían dar mítins, que foi o que fixo vostede? Pódelle dicir a xente? Pódelle dicir a xente como utilizou os locales usted? E os nenos e as nais dos nenos que foron viñeron falar comigo, vale, en ningún momento lle neguei eso, en ningún momento, vale. E de certo, o día seguinte estábamos ali, é verdad, porque eu nunca minto, é verdad que estaba sin limpar, vale, fomos a limpar a primeira hora, e despois os nenos puderon ir ali. Pero non me fala usted de deixar os locales cando usted non é algo tan democrático como é un mitin onde a ciudadanos teñen que escoitar a todos os partidos, vai usted e deixalle as horas que usted quere deixarlle. En cambio, usted fai un cierre de mitin de campaña no pabellón municipal de Corme. Gracias a Dios, a todos nos van conocendo, Gracias a Dios. Procedemos á votación. Podo falar? No, non ten máis turnos da palabra. Votos a favor? Sí. Votos en contra? Abstencións? Siguiente punto de orden do día. Punto 1.8, expediente 2024/G014/000001. Ampliación do eido espacial da zona azul regulada na ordenanza número 22 sobre tráfico, circulación de vehículos a motor e seguridade viaria. O ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, o ámbito espacial da aplicación das limitacións da zona azul será o das vías aprobadas en pleno municipal e así sinalizado nas ruas correspondentes, sendo neste momento as seguintes: Avenida Eduardo Pondal a súa totalidade, Avenida Anllóns a súa totalidade. Establecese unhas zonas de estacionamento exprés limitadas a 15 minutos dende a hora de sinalada no indicador de chegada, que afectará nestes momentos os números 10 ou 20 da Avenida Eduardo Pondal engadidos. Segundo, o horario de limitación comprenderá de 9 a 1:30 de luns a sábados, salvo días festivos nos que non haberá limitación. E desde o 15 de xuño ao 15 de setembro ampliará esa limitación desde as 3:30 ás 8 da tarde. O aparcamento na zona azul estará limitado a 90 minutos, a contar desde a hora sinalada no indicador da hora de chegada. Terceiro, notifíquese este acordo á Policía Local, ao Departamento de Emerxencias, así como procedas a súa publicación no tabuleiro de edictos e a página web municipal. Ben, o que estamos traendo aquí é un pouquiño modificar algo que non fixemos ben de todo, vale? Intentar sair adelantándonos para os seguintes cambios que vamos a facer. Que lle pedimos ao Pleno? Pedimos ao Pleno autorización para cando teñamos suficientes plazas de aparcamiento zona blanca na Avenida Eduardo Pondal, poder trazar toda a Avenida Eduardo Pondal de zona azul e o mesmo que a Avenida Anllóns. Nunca se vai facer isto hasta que se consigan aparcamientos disuasorios suficientes. O sea, o que se pretende, agora fixemos un corte á altura dos dous supermercados, máis ou menos, ese corte está máis ou menos justificado porque detrás do supermercado Día fomos capaces de conseguir unha pequena zona de estacionamento. Pois ora, cando consigamos outra zona de aparcamiento, intentaremos chegar ao final da Avenida do Pondal. Pois o mesmo na Avenida de Anllóns. A maiores, se vendo que fan noutros concellos, plazas de 15 minutos, esas plazas de estacionamento rápido, donde ti intentámoslas ubicar, donde tanto Policía Local como técnico nos dixeron, donde sería o máis lógico, cerca das dúas farmacias, cerca das clínicas e cerca da banca. Entonces, esas plazas estarán limitadas a 15, creo que hai 12 ou 13 plazas aí, vale? E despois, o horario da línea azul. O horario da línea azul, fixemos unha diferenciación. O inverno e o verán. No inverno vai estar de 9 a 1:30 de luns a sábado, e no verán, xa que temos auxiliares, podemos dar contenido a este asunto, poñerémoslo desde as 3:30 ás 8, vale? O reloj contará 90 minutos, e o que ten que ter, o que faremos unha labor, aquí a Policía Local vai nos axudar, seguro, faremos unha labor de concienciación, non vamos a empezar a saco, agora vamos nas próximas semanas poñer as señales e a partir de aí imos facer un proceso de educación que eles mesmos decidirán cando acaba ese proceso para empezar a quen non cumpla, pois de alguma maneira teremos que sancionar, vale? Que se pretende con isto? Que haxa fluidez de tráfico no pueblo e que haxa facilidade para poder aparcar. Xosé Manuel, ten o turno da palabra.
Fátima. Roberto. Votaremos a favor. Juan Ramón Torrado. Xosé Lois. Ben, dende o Partido Socialista estamos falando cos veciños e cos comerciantes e pedímoslle que faga igual que fan en Carballo, por exemplo, en outros concellos, que é poñer 2 horas da zona azul, porque eso dos 90 minutos, eso dos 15 minutos, parecen como innovacións, ocurrencias que non sei a que se deben, non sei que estudio de mobilidade hai, pero eu creo que hai que ser serio, e se a xente está acostumbrada, por exemplo, a ir a Carballo e a aparcar en zona azul son 2 horas, non llevamos a poñer nos 15 minutos ni 90 minutos. Facer unha regularización de 2 horas e poñer todas as plazas que poña en zona azul a 2 horas. E desa maneira imos ver a ver se funciona, pero nin 15 minutos nin 90 minutos. Pedimos un pouco de sensatez neste tema, porque está xenerando que a mellor parte do día esas plazas estén vacías. Por qué? Porque a xente en 15 minutos non pode parar, ir a unha tienda, ir a outra, ir facer unha xestión, estar mirando o reloj seguido, entrar nun bar, estar mirando o reloj. A ver, eso non é xeito. De feito, non se fai en casi ningún sitio. Se se fixa na Coruña e noutros sitios onde se puxo eso dos 10 minutos, acabaron quitando en todas as calles, porque eso non funciona e eso é un experimento fallido. En cambio, das 2 horas é algo que todo o mundo entende, que en 2 horas para facer unha xestión, ir a unha compra, ir a un dentista, ir a unha farmacia e facer as xestións é algo lógico. Entonces pedímoslle que rectifique e que cambie polas 2 horas e imos probar durante 2, 3 ou 4 anos a ver como funciona e traer a pleno as conclusións e non andar experimentando co dos 15 minutos. Xosé Lois, usted colle o coche pola mañán, arranca pa Coruña e non para en Carballo. Non para en Carballo. Non para na Laracha. Non para en sitios donde a franja de aparcamiento é 90 minutos. De todos os xeitos. Isto vou non intentar sacar adiante e como a moitas outras cousas que fixon e me equivoquei, se me equivoco eu non turro, rectifico. É isto que estamos intentando levar adiante. A xente o entende mal e non funciona, este tranquilo, que eu lle dou a miña palabra, que serei o primeiro que traiga aquí e dicir, equivoqueime, isto hai que modificalo, isto non funciona. Pero hoxe é o que creemos, que isto está ben pensado, que outros sitios o están facendo, e a maiores deso, acabamos de habilitar unha zona de aparcamiento detrás da Avenida Eduardo Pondal, que creo que dá suficientes plazas no día a día, non suficientes, perdón, unhas cuantas plazas no día a día para poder deixar o coche ali e mellores pintamos tamén o paseo fluvial que a intención de ganar algo de plazas en línea blanca. Entonces, eu non vou a mover isto hoxe, inda que sí, se me equivoco, non teña dúda que eu o rectificarei. Pero de todas as maneiras, insisto, ten que ir a Carballo e Laracha. Ben, procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pasamos á parte de control e fiscalización. No punto 2.1 está a dación de conta das resolucións da alcaldía dende a número 167/2025 do 18 de marzo ata a número 447/2025 do 3 de xuño. No punto 2.2 está a dación de conta da aprobación da liquidación do exercicio 2024. No punto 2.3 está a dación de conta do período medio de pago e morosidade do primeiro trimestre de 2025. No punto 2.4 está a dación de conta do estado de execución do primeiro trimestre de 2025. No punto 2.5 está a dación de conta do resumo dos reparos do exercicio 2024.
E no punto 2.6 está a dación de conta do informe resumo que se refire ao artigo 37 do Real Decreto 424/2017 de 28 de abril que regula o réxime xurídico de control interno das entidades do sector público local do Concello de Ponteceso, exercicio 2024. Ben, Moción non resolutivas. Esta moción presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para parar o arboricidio e a destrucción da vegetación da Ribeira. Fátima, ten usted uso da palabra para poder expoñer a súa moción. Mire, podía que na parte esta de non se pudo falar ni nada, foi todo un tarará e hasta logo. E, bueno, xa estou acostumbrado de todos os xeitos, é dicir, así como a Lois contestalle o que quere, pero contestalle, eu devo ser un cero, eu sabía que non cero a esquerda, pero son un cero total, é dicir, no primeiro punto falei algo, ni palabra. Votación. Bueno, pois sigamos así. Usted faga o que lle pareza, eu tamén farei o que me parece. Eu non estou aquí para pelexarme con vostedes, sino que estamos, en principio, estou para intentar facer cousas pola xente. Entonces, como vostede todo o interpreta como unha guerra contra vostede, como vostede cree que todo o mundo vai a matalo, entre comillas, que hai que ter moito cuidado agora co tema de matar, pois non é así. Repítolle, estou aquí para intentar facer cousas. En algúns casos equivocareime, en outros non, pero quero que cando lle faga preguntas que me conteste como lle contesta a Lois, bueno, como lle contesta a Lois, non, como unha persoa. Estas guerras que levan ustedes aí, pois non ven a nada, máis que a iso, a enfados e a pouco máis. Seguimos. Fátima, podes expoñer a moción. O noso concello conta con numerosas zonas de paseo e sendas integradas en rutas senderistas, coa particularidade de discurrir a beira de pequenos ríos e así mesmo do río Anllóns. Estas sendas e paseos viñan contando coa tradicional, necesaria e protexida vegetación de ribeira que as caracteriza e que as dota dunha extraordinaria biodiversidade. A vegetación de ribeira, a maiores de facilitar esta biodiversidade, supón toda unha estrutura de protección ante as avenidas para evitar o colapso das propias marxes dos ríos. E a maiores, entre outras cousas, axuda a evitar a elevación da temperatura da auga, facilitando así a vida de distintas especies de peces que morrerían de incrementarse a temperatura da auga. Por outra parte, estes conxuntos de sendas, cursos de auga e vegetación non son só un atractivo tanto para a veciñanza como para o turismo, tanto pola súa... aquí isto tiña o mal escrito. Por outra parte, estes conxuntos de sendas, cursos de auga e vegetación son un atractivo tanto para a veciñanza como para o turismo, tanto pola súa beleza como pola cómoda temperatura que permite o paseo neles aínda nas horas de máis calor do verán. Por contra de preservar todo o anterior, nas últimas semanas volvemos ver como o Goberno municipal confunde o termo de limpeza co de destrucción da natureza. Se xa a finais de 2023 tivemos que ver como mandaban arrasar con máis de 200 toneladas de árbores vivas, neste mes de maio vimos como mandaron tallar e arrincar árbores sás ao longo do paseo fluvial e como a vegetación de distintos ríos é desbrozada sen miramento, mentres dentro dos propios cauces quedan elementos alleos como ferros, madeiras industriais e outros sólidos impropios. Por todo o anterior, propoño a este pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno municipal a abandonar inmediatamente a súa política arboricida e de destrucción da vegetación de ribeira. Instar ao Goberno municipal a executar un plan de repoboación da vegetación de ribeira aniquilada con especies autóctonas e propias para cada espazo. Ben, na parte que
que nos falas de reprobación da vexetación, xa tiñamos pensado intentar sempre dunha maneira que sea lóxica, intentar agora repoblar esa zona que quedou máis machacada pola limpeza que fixemos. O que pretendemos, en primeiro lugar, temos as autorizacións, como digo sempre, seguramente que non autorización para todo o que limpamos, que é excesivo, xa o recoñezo, é excesivo, pero sí que temos as autorizacións, non tomamos decisión ninguna sin ter as autorizacións, e agora, tan pronto podamos, repolvaremos as zonas máis machacadas. Ben, procedemos a... Teñen palabra. Perdón. Sí. Se non se pode, nada, non pasa nada. Perdón. Bueno, as autorizacións aquí en Galicia, bueno, é un acto administrativo, sin máis, na que lle dan autorización a todo o mundo. Pero eu quería recordarlle que hai un artigo do Código Penal, que é exactamente o 332, no que fala de que a corta, tal, arranque, recollida de especies autóctonas e destrucción do hábitat, pois é punible. E non é a primeira vez, é dicir, xa levamos, que os recordo así, tres locuras, vamos, de limpeza a esgallo, que non é ni tal limpeza, é dicir, as árbores podían seguir todas, menos as que estuvieran mal, podían seguir todas, podalas, limpalas, quitarlle as cedras para que non se estropee, pero non, é moito máis fácil coller a motosserra, estilo ese home da la da Argentina, e darlle. Entonces, pídolle, eu quixera que tamén os grupos que apoian o goberno, pois se manifestaran, non xa na votación, sino que dixeran algo sobre este tema, se están de acordo ou non. Porque eu xa sei que para algunha xente non é importante, eu creo que sí. De feito, na época que estive no goberno, creo que se plantaron alrededor de 1000 árbores por todos os lugares, moitos dos cales caeron agora en esta redada, digamos. Sí, Roberto. eu quero intervir en perdón. resposta ao que comentaba vostede. Que pareceme unha irresponsabilidade total acabar con árbores que xa estaban aí, que xa estaban vivas, que xa estaban medradas, e a máis coa idea de despois repobar. O sea, eu propoño a repobación porque xa é o que queda, pero é que non ten sentido aínda menos facer tal tallada como se fixo pensando en despois repoñer. É unha absoluta irresponsabilidade. Cartos para cortar, cartos para repoñer, e o que se repoñe nunca vai ser o mesmo que estaba. Pareceme unha irresponsabilidade e que dea esta resposta e lle pareza que é suficiente, pois non o comparto. Roberto. Juan Ramón. Xosé Lois. Moi ben, pois aproveito o meu turno de palabra, xa que antes non me deixou falar, para decirlle que en campaña electoral, como vostede debería saber, é a Xunta Electoral a que decide Xosé Lois, ciñes orde do día. os actos e os partidos, se non están de acordo para as solucións... Xosé Lois, avixo por primeira vez, ciñes orde do día. Poden, claro que é incómodo que lle estou dicindo, non lle gusta, pero vostede, en pre-campaña, fixo actos polos locales municipales e ninguén lle dixo nada. Xosé Lois... E fixo reunións, e prometeu cousas que agora non cumple, por eso agora lle tiran da chaqueta. Moi ben, en xeral, nós imos apoiar a moción do BNG, queremos que é moi a caída, porque hai un descuido total das áreas recreativas do Concello. E cando se chégase coa motosserra, como di José Manuel de Apin. Na Bouza taláronse árboles que estaban medrados, que daban sombra, que facían bonita a conexión da aduana coa carretera que vai al Estimoño, taláronse de unha forma despiadada.
Agora, o mismo no que é o camiño da Pesqueira, que vai cara a Anllóns. Tamén un desbroce desproporcionado e sin miramientos. É dicir, non como moi ben di Fátima do BNG, pois un desbroce cuidando que son as malas ervas, os toxos, as silvas, pero respetando as árbores que teñen unha riqueza ecolóxica, como ademais mandan as normas en zonas que teñen protección ambiental. Pero, en xeral, vostedes non están cuidando as parroquias, nin están cuidando as zonas verdes. Hai un descuido enorme. Outro día trouxeron un acto de bandeiras azuis a Balarés, na que non invitaron os concelleiros e concelleiras da corporación, a pesar de que foron os gobernos anteriores os que conseguiron esas 3 bandeiras, porque Ponteceso tiña 0, e gracias a ese traballo intenso desde o Concello conseguiuse pasar de 0 a 3 bandeiras. Vostedes non se preocuparon porque fóramos invitados os concelleiros ou as concelleiras, pero mire como está Balarés. A pasarela de entrada está toda desfeita, a pasarela de entrada á Praia Grande está toda desfeita, pero leva moito tempo desfeita. O parque de Corme Aldea, o parque recreativo, o parque infantil, que leva 2 anos a toxos e silvas e con cintas da policía local. Un abandono total, alcalde, e que non hai ningún cuidado polo que é unha bandeira de Ponteceso. Mire, incluso na prensa nacional, a nivel de España, está saindo Ponteceso, leva anos saindo como exemplo de concello verde, de concello atractivo para visitar, incluso para vivir aquí. Pero que está facendo o concello para cuidar esa imaxe? Destrozar árboles, cortar dunha forma desproporcionada, abandonar as áreas recreativas. Nós, ao longo da legislatura, tuvemos que ir a Anllóns porque tiña o campo do río todo abandonado. Outro día fomos a Xornes porque tamén estaba abandonado. Pero que está todo. É dicir, vayas a parroquia que vayas, hai un abandono total por parte do Concello. Entonces, nós imos votar a favor desta moción e imoslle pedir que de verdade se poña a traballar e cuide as áreas recreativas do Concello. E con respecto ao que dixo do CRA, eu xa lle pedín nunha comisión que arregle o parque infantil, polo menos para que os nenos e as nenas que veñen aí ao comedor podan xogar despois do comedor, porque agora aí levan uns meses unhas cintas cerrando o acceso ao parque e os nenos e as nenas están castigados e agora que fai bo tempo non poden xogar no parque infantil. Entón volvolle a pedir, con respecto ao que dixen antes do CRA, que arregle ese parque infantil. Ben, José Manuel, agradezco, é verdad que moitas das propostas que traes ao pleno son sensatas e seguramente tendríamos que escoitar máis esas propostas, vale? Levas toda a vida aquí, sabes mellor que nadie moitas das cousas que fan falta neste pueblo. Agradezco o que acabas de dicir e tereino en conta. Fátima, cortamos todo o que estaba seco, cortamos moitas... Perdón, deixeme responderche. Cortamos todo o que estaba seco, vale? Cortamos moitas árbores que estaban ladeadas hacia o río, vale? E agora o que intentamos é repoblar na parte alta da senda, vale? Non entendamos que queremos gastar por gastar, iso é o que menos quero, vale? Que cortamos algo de máis, ben seguro, son consciente deso, vale? Xosé Lois, usted páselle como moitas cousas, como que dixe antes da zona azul de Carballo e outras cousas. A pasarela de Balarés está arreglada desde fai 10 días. 10 días. O que pasa é que usted leve 10 días se cadra sin pasar pola pasarela de Balarés. Tanto a da Praia Grande como a da Praia Pequena. As dúas arregladas. Porque desde o momento en que sabemos que imos ter a suerte de que van a facer ese acto aquí, ostras, pensamos un pouco e intentamos que eso este listo. Pero que xa que tanto cuidado estuvo usted de Balarés, usted tuvo unha pasarela, usted do PSOE, Goberno Central do PSOE, Costas do Estado, Constantino Maseu, 3 reunións pedindo que levantara a pasarela, o espigón de Balarés. Aqueles ferros ali, vale? Fomos en 2 anos, 3 veces, falar unha vez con Rafael Emil, 2 veces con Rafael Emil e outra vez con o novo director,
E a resposta foi do seu partido. Dixo, nós non vamos a levantar o espigón. Cando podemos, pois intentamos primeiro sacar as pedras do mar, vale? E cando podemos, compramos a pedra. Esa é a diferencia de como usted fai as cousas e como as facemos nós. E pagámolas, que iso é o máis importante, pagámolas. Porque usted fala dos parques. Son o primeiro a recoñecer que temos os parques moi mal. Pero para recuperar os parques teño que ter crédito. E mentres que non teña crédito, non encargo o traballo. Cando teña crédito, encargo o traballo. Vale? E son o primeiro que me dá vergonza ir a Ermida e ver como está aquel parque. Fun estes días multitud de veces a Ermida e dame vergonza axena. Pero non vou embarcar a unha empresa en gastar ali un diñeiro e depois non pagarlo, que iso é o que facía vostede. Encargaban traballos e depois non pagaban. Iso nós non vamos a facer. Vale? Cando nos den desde tesorería e intervención crédito, para adiante. Ben, procedemos a súa votación. Podo contestar? No. Solo tuve un turno de palabra neste punto. Teño dereito a outro turno. Ben, ten 3 minutos. Ben, moitas gracias. Nós, como dixemos, imos apoiar esta moción do BNG e voulle rectificar o que está dicindo vostede. Mire, o espigón de Valarés é un porto. Por que non lle pediu a Xunta de Galicia que asuma eso como un porto? Porque aí o mar destruiu esa pedra. Se mañá ven outro temporal e destrue outra vez ese espigón, vai non volver a arreglar o Concello. Pois nós consideramos que eso, inda que é moi ocasional o uso como porto, pois xa cando houve algún barco moi grande que non daba a curva en Corme, que non era capaz de baixar o muelle, vale? Porque houve moitas promesas de que se iba a facer unha ampliación ali, de que se iba a quitar ese edificio para que puderan acceder os barcos en Corme, pero eso está todo no caixón. E hoxe en día, un barco un pouco longo non pode baixar o porto de Corme. Pois aí, non hai moito, un barco tuvo que ir a Valarés, vale, para baixar dun tráiler e ser reflotado aí. Pois se se cedera ese trozo de porto que agora cerraron, entón o Concello non está sacando ningún beneficio de aí. Se se cedera a Portos de Galicia, por exemplo, igual que está Santa Mariña en Brantuas, pois a Xunta podía correr co investimento. Non que agora veña un temporal, destrúa outra vez o espigón e ven o Concello outra vez a pagar o seu mantemento. Eso foi o que nós pensábamos. Pero por ir ao tema do que estamos falando, mire, se lle dá vergoña como están os parques, arranxos. Eso que está dicindo vostede que non pagábamos é mentira. Nós fixemos moitísimas obras en todas as parroquias, en todas as áreas recreativas. E as únicas cousas que non se pagaron foi porque se trouxeron ao pleno e había xente que votaba en contra. Pero nós pagábamos sempre todo o que facíamos. E desde logo non podemos ter os parques no estado que o temos, porque mire, estamos perdendo nas zonas máis turísticas e máis interesantes de todo o Concello que está vindo o bo tempo e a xente quere ir aos parques, alcalde. Teña vostede un mantenimiento mínimo, porque eu creo que na Ermida cortar a erva e gastar 3.000 ou 4.000 euros para que se podan usar os columpios non é tanto gasto. A veces é cuestión de facer máis con menos, que é o que nós defendemos sempre. Xosé Lois, vou responderlle rápido. Você viu de quen son aquelas pedras que se puseron na entrada do Muelle Valarés? Viu, porque o letreiro está clarísimo. Pono ali, xa o pusemos para diante para que o vira todo o mundo. Non lle demos a volta, non, pusémolo para cada persoa que entrara ali vira quen puso as pedras. Viu, non? Entonces, non lle teño máis que contestar. Procedemos á votación. Votos a favor da moción presentada por Fátima. Votos en contra, abstencións. Ben, seguinte moción que presenta tamén o BNG. Fátima, por favor, podes proceder á lectura. Moción do BNG para recuperar a salubridade na praia da Arnela.
Cada verán estamos sendo testemuñas da existencia de deficiencias na instalación do alcantarillado e ou da estación de bombeo de augas fecais na praia da Arnela, que se manifesta coa presencia de moi altos niveis de bacteria E. coli nas súas augas. Estas deficiencias comprometen un ano máis a calidade das augas de baño neste areal urbano frecuentado polas crianzas. Pero non se trata exclusivamente dun problema para o baño, o medio ambiente, a incomodidade de veciños e veciñas que teñen que aturar cocheiros, ou a mala imaxe para o turismo que supón un cartaz que desanconsella o uso da praia. A maiores de todo isto, trátase dun incumplimento grave na prestación do servizo de saneamento, que a veciñanza paga puntualmente, e que a concesionaria cobra igual de puntualmente. Trátase da insuficiencia do mantemento das instalacións que non acada o nivel debido. E todo isto redunda en que os cartos das veciñas e dos veciños están pagando servizos defectuosos que poñen en risco a súa saúde e a das súas crianzas. Este é un tema para o que xa solicitei a máxima prioridade no pleno de 20 de marzo do ano pasado a través dun rogo. Pero, sorprendentemente, para este goberno, tal vez o primeiro que conta con 2 concelleiros de Corme, parece non ser un tema importante, pois a día de hoxe descoñecemos ningún tipo de avance para a resolución deste grave problema. Por todo o anterior, propoño a este pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a concesionaria a realizar o debido mantemento e arranxo das instalacións para evitar que esta situación persista. Segundo, instar ao Goberno a buscar con carácter de urxencia outras solucións alternativas a través de fondos de colaboracións con outras institucións. Ben, pedimos un informe a Espina del Fin do sucedido, vale? E o xeto ven a ser o informe indicar o estado actual da praia de Arnela segundo o informe do Servicio Galego de Saúde e indicar as actuacións realizadas en consenso ca área de vertidos de augas de Galicia para solventar as incidencias. Incidencias de sanidade. O día 20 do 5, 25 do 5 e 27 do 5 tómanse mostras de calidade da agua do baño na praia de Arnela, obtendo os seguintes parámetros. Heterococo 137, o 20, o 25, 75 e o 27 menos de 10. Datos obtidos na área das praias, resultados dos controles microbiolóxicos das aguas de baño da temporada actual. Como se pode observar, o 20 do 5 houve unha incidencia de contaminación microbiolóxica, acción que solventou con mostras tomadas o día 25 e o día 27. Unha vez que se detectou unha contaminación na mostrase da área de vertidos de Aguas de Galicia, puxose en contacto co Concello, co personal e nós, co personal de Espina del Fin, para detectar en que campo e que posibles son as causas, cales eran as causas. As inspeccións realizadas foron as seguintes: comprobación do aliviadoiro do pozo de bombeo das aguas residuales da Arnela, e tamén fixemos a comprobación do trazador se había algún punto de perda de agua residual no colector, que está situado de forma paralela ao regato que verte na propia praia de Arnela. Que se detectou? Detectouse que o bombeo non aliviaba, pero que había unha fisura no colector de saneamento. Na semana na que se detectou a fisura no colector, fixose a reparación do colector residual, como se pode observar nas imaxes. Conclusións. En base a esas actuacións realizadas e os resultados do día 27 do 5, espérase que a resolución da incidencia por parte de Sanidade considerase que non vai haber ningún problema de zona no baño da Arnela. Este é o informe que se pediu a Espina del Fin no seu momento e que eu se traigo aquí para se alguén o quere ver. A acción puntual deste momento, non digo que non pode suceder outra no futuro, foi esta, vale? A altura do cementerio, no cruce que é do cementerio hacia baixo, houve unha rotura, vale? Encontrouse, o Servicio Municipal de Aguas actuou rapidísimamente. Entonces, estaba totalmente detectada e actuou o Servicio de Aguas con rapidez. José Manuel. Eu
casi que podría decir que non é desa ruptura de aí, pero como non estou ali non podo dicirlo, pero o que si está claro é que o río dos Pulpos, que é o regato que vai dar a Praia de Arnela, ten moitísimas complicacións, non só arriba, non só na zona do cemiterio, senón na zona dos edificios que están pregados á carretera. E xa se intentou varias veces amañar o tema e non quedou nunca ben amañado porque é necesario, pois, entendo eu, facer un novo colector para todas esas vivendas e así veremos ainda, se amaña. Pero a ver, a mí o que me fastidia é que me veña usted con papeles, xa me trouxo outro día tamén, voume perder un pouquiño, pero outro día tamén co tema do GES. Está sempre a defensiva, eu non entendo. Usted díxenlle nunha reunión, nun pleno, díxenlle que quería que nunha comisión que se falase abertamente do tema do GES. Contestación. A contestación sabe cal foi? Pois ás 4:15 dese día chamaron ao 112 e ás 4:17 estaban xa membros do GES ali. Vou poñer un exemplo para que vexa esta forma de, digamos, estar sempre a defensiva pensando que vai a intentar. Non, eu quería mirar como se pode amañar mellor o tema do GES. Sin embargo, eu sí que lle podo decir que ás 4:15 chamaron ao 112, pero tamén que ás 4:30, 15 minutos despois, o 112, chamou a mesma persoa dicíndolle cal era o punto exacto porque non sabían onde era. Por lo tanto, hai unha diferencia abismal, porque nun afogamento 15 minutos, pois tararí que te vi. Fátima, queres volver a decir algo? Sí, volvo ao mesmo. Hai incidencias cada verán, múltiples ocasións, hai o que se pon de manifesto é que hai un mantemento deficiente, prolongado e continuado. Entón, a seguinte vez volverán mirar e atoparán outro sitio e arranxarán noutro sitio, pero haberá outro montón de sitios que xa non miran porque xa atopan o primeiro, reparan aí e xa está. Non sei, eu creo que se trata de algo que se debe facer dun traballo integral, de revisión integral e continua, non agardar a que pase para ir a poñer o primeiro parche que se poida. Roberto. Votaremos a favor desta moción. Por todos é coñecido os problemas que hai en Corme e teñen que, con urxencia, buscar solucións alternativas. Neste caso non necesito ningún informe técnico, a diferencia da moción anterior, dado o Bloque Nacionalista Galego, que gustaríame votar a favor, pero se un informe técnico que refutara o manifestado non podía votar que sí, porque creo que faría falta un informe técnico. E, por o resto, pois, votaremos a favor. Este motivo, falabas de dous concejales por Corme, dado cando chegan os avisos son os medios de seguridade os que teñen que colgar o papel, casi que podo dicir que son das primeiras persoas do Concello darme de conta porque me chamo de eso. Continuamente pode estar o alcalde, pode dicir que o chamo de todas as veces que pasaron. Porque eu son o primeiro que non quero que pase eso. Eu vim aquí no 2017, eu vim aquí a un meeting no 2017, estaban gobernando o tripartito, e xa había ese problema no 2017. Das vestiduras na playa da Arnela. A playa da Arnela depende moito de se vai dar contaminación ou non das mareas, de como estea a marea, independientemente de que estea vertendo ou non estea vertendo. A marea vai influir moito para dar. Eu son ocho asegurar dos que sí que quero que se averigua hasta onde faga falta, porque eu teño xente que se baña na playa da Arnela
E eu non quero que nadie se contamine, nin na Darnela, nin en ninguna das outras. Pero este é o caso. De feito, deste vez falamos, e o direito Espina comunicounos que se estaba vertendo, ese escape que le estás dicindo estaba indo ao río, o que chamamos o río de Riga, que é o que vai desembocar na playa da Arnela. Arreglouse aí. Noutra situación, houve unha arqueta que está xusto xunto ao aparcamento aquel que hai na zona onde entrabas co paseo marítimo, ali hai unha arqueta que ven o desagüe do hotel. En momentos de moita carga de inverno tiña un problema dunha fisura e vertía por aí tamén. Ese xa fora reparado tamén. O que pasa que de cada vez que ven, é verdade, o ano pasado viñeron varias veces, este ano tamén, de cada vez que ven, nós colocamos o cartel de que non se pode bañar na playa. Non sempre pasou así. Podo te asegurar que non sempre pasou así. Eu vim aquí no 2017 porque había contaminación e non estaba papel ningún colgado de playa non apta para o baño. Nós somos os primeiros, eu son un dos primeiros que non quero que haxa contaminación en ninguna das playas que non ten por que haber. Que para eso os veciños están pagando por ele. Pero sí que me intereso porque se arreglen as averías cando as hai. Hai dous concelleiros de Corme, e interesamos por Corme como polo resto. Eu votarei a favor da moción. Xosé Lois, ten o turno a palabra. Moi ben, moitas gracias. Pois vou facer uso do tempo que nos dedica o Partido Socialista, que é o mesmo que dedica os grupos dun solo concelleiro, cando nós temos 4, o cal non é proporcional, pero nós imos facer uso dese tempo. Mire, vostede di que lle cerraron o acceso ao Porto de Balarés. Costas seguramente quere cerrar ese acceso desde hai moitos anos, pero estando nós no goberno, 8 anos non o cerraron. E menos, perdón, a Balarés, e menos sin ningún tipo de contrapartida para o Concello. Mire, vostede di que arreglou a pasarela de Balarés gracias a que veo Rueda. Pois benvido Rueda. Pero eu creo que non hai que arreglar as cousas porque veña ninguna autoridade. Hai que arreglalas para o uso da xente, que somos os que estamos aí. Mire, Costas fixo moitas cousas en Ponteceso cando nós estábamos gobernando. Mire, por exemplo, na Arnela retiraron 200 toneladas de area que estaban acumuladas ali, vale, polo efecto das mareas e da construcción do porto. Retiráronse 200 toneladas de area, levantouse unha empalizada nova rodeando e protexendo o bombeo, porque ese bombeo, facelo nesa zona, foi un error da época anterior a gobernar nós, pero nós atopámonos ese bombeo ali, pero que fixemos? Pedirlle a Costas que vaciara todas esas 200 toneladas de exceso de area na playa de Arnela e que construir esa empalizada do bombeo. A maiores, cando estaba José Manuel de concejal de obras, gobernando en coalición con nós e co BNG, xa levamos a cabo a reparación de todo o saneamento que vai polo paseo marítimo de Corme. Que ese saneamento tampouco se tocara e cada 2 por 3 había filtracións dese saneamento á praia e levantouse todo ese saneamento e reparouse totalmente. Pero mire, aquí o problema non é ese informe que vostede pediu a Espina, que seguro que o fixeron en 3 minutos de mala maneira para traer o pleno. O problema é que donde di José Manuel no rego dos pulpos, na desembocadura do río da Riba, hai unha tubería de cemento que vai polo cauce do río. Esa tubería fixo o Concello hai moitos anos porque era o máis fácil. En vez de facer unha canalización por unha carretera, por unha calle, meteu unha pola beira do río. É unha tubería de cemento. Esas tuberías que xa non se utilizan de cemento están rompendo cada 2 por 3. O que hai que facer é un proxecto para quitar esa tubería de cemento e levar ese saneamento que vai por aí por outro lado. Pero bueno, afortunadamente, nós vemos as analíticas de playas e en Ponteceso temos todas as playas con calidad excelente. Agora ben, se queremos que haxa melloras, teñen que retirar esa tubería. A parte de levar
correctamente o mantemento dese bombeo, teñen que retirar a tubería que vai pola beira do río. E mire, en Costas fixéronse moitísimas cousas a través do diálogo, puxéronse as porterías da Arnela, cambiáronse os biosaludables que estaban oxidados, puxéronse uns de aceiro resistentes. Na Ermida igual, estaba empalizada do río da Ermida todo caído e levantouse toda esa empalizada para que correra o río e non houbera aí tampouco acumulación de area. E en Ponteceso fixose unha reparación enorme do malecón. O malecón estaba rompendo por todos os lados, especialmente nos canales. E Costas se levou a cabo unha obra a instancias do Concello para o asentamento desas zonas. O que hai agora, alcalde, é conseguir reparar as barandillas que veñen hasta a ponte de Ponteceso, porque esas barandillas están caendo. E agora están en peligro de que calquera se apoie aí e caia ao río e teña un accidente grave. E esa é unha zona de paseo que non se pode abandonar. E nós tamén trouxemos o xefe da demarcación de Costas a Niñóns e comprometiuse a que se o Concello lle daba os terreos, Costas faría un proxecto ali dunha área recreativa e uns aparcamentos cerca da praia. E en Niñóns sigue habendo problema todos os veráns que non hai sitio para aparcar fora da zona do dominio público. Entonces volvemos a recordar ao alcalde que eso hai que arranxalo. Por suposto que imos votar a favor da moción do BNG, pero pedimos ao alcalde que esa tubería que vai á beira do río, que leva anos así e está nunha zona moi mala, que faga un proxecto e que suprima esa tubería e leve todo o saneamento renovado hasta o bombeo da Arnela. Ben, como se pode acometer unha obra, que acaba de dicir vostede, diante de todo o mundo, fai 8 anos, dixo usted cambiar o saneamento de toda a Arnela. Fai 8 anos. E resulta que un saneamento que se cambiou fai 8 anos, ora dá problemas. Acaba de dicir usted. Non dixo eso. Entonces, eu apuntei mal daquela. Aparcamento de Niñóns. Xa yo recordei o que fixeron vostedes en Niñóns. Chegaron, falaron cunha señora que lle dixo que o tiña que pensar e sin máis determinación entraron na finca da señora e intentaron facer un aparcamento ali. A señora, que falamos nós con ela, vale, así estamos, que non nos deixa, con toda a razón do mundo, con toda a razón do mundo, que fixo? Colleu e puxo un petón na entrada para que entenda todo o mundo. E si usted non pode entrar. Eso é o que facían vostedes, asaltaban as fincas do mundo. Igual que lle pasou con Valdés, igual que lle pasou con varios. Vostedes entran, parece que todo deles, e fan o que dá gana. Non, nós así non facemos as cousas. Nós este ano vamos ter un aparcamento en Niñóns. Vale, vamos a ter un aparcamento en Niñóns. Pero ven ser un aparcamento de horas de falar cas familias. E de sentarse, explicarlle que era bo para todos, que nós íbamos manter limpa a finca, así é como nós intentamos facer as cousas. Non chegar, abordarlle a finca de calquera e pasarlle por riba dun propietario. En canto ao tema de Costas e de Valarés, hoxe, non fai 10 anos, hoxe estuvo en Valarés ca xente da Diputación. Fui ver o aparcamento que tanto presumiu usted. Fui ver ese aparcamento. Fui ver o que fixeron. Sabe usted que este ano non vai haber o chiringuito? Dígalle a xente quen manda en Valarés. Se manda o Concello ou mandan vostedes das Diputación? Por que non levanta o teléfono e lle di a quen lle ten que dicir: oye, como non fixemos a reparación do que tiñamos que haber feito durante o inverno? Porque este señor sí que lle estuvo insistindo, que nos como tempo, que nos como tempo. Enténdeme? Iso é que eu debía de facer. E pois vem a min meter caña por unha pasarela, meter caña por un aparcamento en Niñóns e tal. Eu cando me equivoco, cando erro, intento pedir perdón e corrixir. Ben, Fátima, sí, perdón. Decirche que, vale, que
Pedimos informes, non pido informes, nin quero que tampouco Samuel pense que pido informes para cubrir as espaldas, non necesito cubrir as espaldas. Vale. Isto que di Juan é verdad, Juan é o primeiro que se entera destas cousas, un momento chámame, e eu intento estar encima. Vale, intento que me avisen do que pasa. Vale. Solucionar isto non vai ser fácil. Vale, eu non podo dicirlle a xente que vou solucionar isto dunha maneira fácil, porque supoño que a inversión que hai que facer en arreglar isto non serán... Entonces, o que podo facer é o que estamos facendo, que Juan, cando detecta calquera non hai avísenos, rapidamente intentamos solucionar. É verdad que é un problema puntual e que non damos máis que facer parcheados, é verdad, pero a día 2 é o que podemos facer. E intentaremos pelexar para que corrixir eso, vale? Se é como dixo San Manuel, que é do regata que é dali de arriba, intentar buscar cal é a solución, porque todos os anos temos esta incidencia, pero creo, ojalá me equivoque, que non vai ser unha solución barata. Vale? De todos os xeitos, falaremos, que os de Spinelfin que determinen cales para eles sería unha solución axeitada para deixar de ter este problema. Económicamente, nunha comisión de transparencia, traerémola e veremos se somos capaces de asumilo. Vale? Ben, sí. Sí, nada, con respecto ao que dicía Juan, de que no pasado houve ocasións nas que había contaminación e non se colocaba o preceptivo aviso, que eu descoñezo se é certo ou se non é certo, supoño que se o di será que o sabes. Se é así, dende logo é unha absoluta irresponsabilidade por parte de quen fose a persoa responsable, fose quen fose. O primeiro, mentres persista isto, é avisar canto antes se poida de que non se bañe ninguén, porque no momento que chega o aviso mandamos colocar o cartel de o risco para a saúde de quen se baña aí é terrible. Estás sabendo o problema que pasa na Arnal, porque a xente ve o cartel colgado de non apto para o baño. Cada vez que dan un aviso, colgues o cartel de non apto para o baño. Que isto non é unha broma de imos quitar o cartel para que ninguén se entere, é unha cousa importante. O ano pasado xa dixo unha fecha exacta que non é que pasou, porque me acordo como se fora o propio día do carro chegou un aviso, o mismo día do carro chegou un aviso de que había contaminación. Falei con Rubén, a policía local, fixos o cartel e colgou o cartel non apto para o baño. Pois intentanse solucionar. Eu tamén sei que non é unha cousa de o que acabamos de arreglar que vai ser definitivo, que non é verdade. Tampouco non é verdade o que dixo o Lois, que cambiaron todo o paseo marítimo. Non cambiaron todo o paseo marítimo, cambiaron hasta onde empeza a caída do paseo marítimo. A parte de atrás non. A parte de atrás non. Abaixo da casa de Don Ramón empezaba a caída hacia o Biscoiteiro e aí sí que cambiaron hasta lo adiante todo. Pero de aí para atrás non se cambiou. E dá esa casualidade que no pleno que eu estuve aquí no 2017, que era por outra cousa, e isto sería o revenido, eu dixenlle a José Manuel un problema que houber co paseo marítimo, non sei se ele se acorda. Eu dixenlle o paseo marítimo en época anterior a eles, que fora con fondo. O paseo marítimo á altura do Miramar esfondara todo para baixo. Fui reparado como se repara todo. Terra dentro, tubos. Eu non sei se iso quedou como debidamente debía de ser, porque posiblemente ese tramo todo tamén estuviera que ser cambiado cando eles falan. Sí que cambiaron gran parte do paseo marítimo nese momento, porque eu acórdome deso, pero a partir da caída da agua por si sola para baixo, a partir da casa de Don Ramón para diante, para atrás, o tramo que hai para atrás non se cambiaron, e no tramo que hai para atrás con anterioridade anos atrás, posiblemente non, en época de fondo o paseo marítimo esfondara para baixo, rellenaran todo, posiblemente supuestamente aí meteranse unhas cámaras, foi unha contestación que se me dara naquele momento, meteranse unhas cámaras, miraran os tubos e os tubos non perderon. Roberto, ten a súa palabra. Xosé Lois, ten a súa palabra. Moitas gracias.
En primeiro lugar, decirlle ao alcalde que sí que seguimos con gran atención o desarrollo da obra do aparcamento de Balarés. Consideramos que é unha obra excepcional, vale? Porque non é unha obra fácil de facer nunha zona con gran protección medioambiental, donde hai recollida de pluviales e donde é moi difícil facer un aparcamento de que teña un impacto visual e medioambiental baixo, e queremos que a execución da obra foi moi ben, o proxecto é moi positivo, e o que hai, se non hai ese aparcamento disuasorio ou suplementario ás plazas que hai aparcadas nos viales, é o caos que hai enfrente. Enfrente hai unha leira na que hai caravanas, a veces aí botan, non sabemos se 3 semanas, se un mes, se 15 días, e claro, a alternativa ao caos é a orde, e queremos que é unha obra moi ben feita. Que pasa? Que o Concello non cumpliu o que tiña que cumplir de facer os accesos a Balarés nunha vía municipal en tempo. Tardou demasiado en tempo en tramitar a cesión de parte do vial para anchear ese vial que lle fai a Diputación, e tardou demasiado tempo en ter esa obra acabada e licitada. Entonces non se pode utilizar este verán todavía o aparcamento, pero estamos falando dunha inversión da Diputación da orde dos 600.000 euros, entre a compra do solar, a execución da obra, o proxecto, etc. E queremos que vai a ser positivo para Balarés. Mire, vostede bota en cara que por culpa do PSOE e do BNG, supoño que di da Diputación, que gobernan en coalición, que non se vai abrir o que lle chama vostede chiringuito. A min a palabra chiringuito non me gusta. Nunha instalación da Diputación chamarlle chiringuito non me gusta. Chámalle cafetería, chámalle como sea, pero chiringuito non. Ben, se non se vai abrir por primeira vez en moitos veráns, pois será porque non hai interés por parte do Concello en estar encima das cousas. Mire, vostede foi a unha reunión co presidente da Diputación, vale, que levou a xente sin avisar parte do pleno, a outra parte non a levou, pero vostede non lle falou nada de Balarés nesa reunión. Pediulle certas cousas, pero a mí non me consta que lle pedira nada. Dígame vostede se lle pediu, por favor, asegurádevos de que a concesión, que vostede sabe que eso se publica e sale no perfil do contratante. Entonces o Concello, se está encima das cousas, como estuvo o goberno do bipartito, que foi no ano 2015, cando chegamos ao goberno tripartito, o primeiro que fixemos foi traer o presidente da Diputación a Balarés e conseguir un compromiso dunha gran inversión ali. O primeiro que fixeron foi cambiar a fosa séptica e facer unha gran inversión, porque esa fosa tamén era moi pequena, estaba filtrando e daba moitos problemas. E a partir de aí a Diputación pois empezou a invertir moitos cartos en Balarés. Pero que hai que ter interés, e cando vai a unha reunión coa Diputación, pois pídallo e falen deso, pero vostede non falou de Balarés, e así estamos agora coa cafetería cerrada en pleno verán. E mire, por falar do tema da moción do BNG, arranxouse o saneamento cara ao biscoiteiro, pero arranxouse o saneamento cara ao aliviadeiro de pluviais que vai dar Arnela. Ese aliviadeiro de pluviais é para auga de chuvia, pero ese aliviadeiro, como estaba a tubería rota, estaba filtrando o saneamento a veces a Arnela. Entonces fíxose aí unha reparación urxente, pero ben feita, levantouse todo o paseo, puxose unha tubería nova, é dicir, arranxouse cara ao biscoiteiro esa caída, pero tamén se arranxou cara ao aliviadeiro da Arnela. Pero insisto, para min, a eso non está dando problemas agora. Rectifico, señor alcalde, que di que está dando problemas. Non, o que dá problemas é que a beira dun río vai unha tubería de cemento polo redo dos pulpos arriba, e remato, unha tubería que debe ter máis de 30 anos. Eso é o que hai que reparar. E vamos a votar a favor da moción do bloque porque consideramos que ter as praias de Corme en perfecto estado pois é unha maravilla, porque Corme todo ano é unha maravilla, pero no verán moito máis. É un gran atractivo turístico e económico para o Concello. Xosé Lois. Pídolle que non diga que eu pidín a reunión, esa desastrosa reunión que tiven a mala suerte de vivir, non diga que solicitei mal a reunión.
teño o meu correo abaixo de como solicitei a reunión con quen a tiña que solicitar, vale? E sei o que pasou ali, e podenlle contar tanto Juan Ramón Torrado como a Roberto Andrado ali, o que ali pasou. Como se nos tratou ali. Vale? Podelle dicir. Segundo tema, non me meta a min co BNG, que eu non nombrei o BNG. Está o nombrando usted, como fai sempre, moi hábilmente. Xa me levou ao huerto algunha vez, pero non me leva máis. Eu non nombrei o BNG. De certo que o BNG é que os únicos que son capaces de falar. Porque hoxe estuve aquí un diputado do BNG, está super preocupado e van intentar ter unha alternativa. Son os únicos que me reciben, os únicos que me escoitan na Diputación, o BNG. O BNG sí que me escoita. Chamo, por favor, isto temos que meter unha man, tal. Eu se veo aquí, Xosé Pena, estuvo en Valarés, está intentando buscar unha solución. E non me fale dos contenidos que tuvo co presidente da Diputación. Non me fale, porque eu sei o que levamos co presidente da Diputación. E levamos, entre outras cousas que usted anunciaba, como a senda del Estemoño, é que non tiña retido crédito. Iso sí que levamos. Vale? Entonces, deixe de andar mentindo, e dígalle a xente a verdade. Ben, Juan, ten uso da palabra. Último turno. Referente a esa misma reunión da Diputación. Usted di que non se lle pediu nada, non? Usted recórdase da presentación do aparcamento de Valeras co presidente da Diputación? Usted acórdase? A ver, joder, non te acordas? Sería en Valeras, estou te preguntando, te acordas? O señor alcalde non podía estar, primer teniente alcalde no seu sitio fun eu. Falamos con eles, falamos do bar de Valarés, do restaurante, cafetería, bar, como lle queira chamar usted. Porque xa o ano pasado tiñamos o mismo problema. E deronme, falei co presidente da Diputación, dixemos que non iba a haber problema, levounos a personal da Diputación que viña con el, deronme os números de teléfono a quen tiña que chamar o lunes pola mañá. E o lunes pola mañá chameinos e falei con eles. E dixéronnos que non iba a haber problema, que se iba a abrir Valarés, falando que os anteriores propietarios, é que non iba a haber problema. É que en outubro, pero non vai a logar, non no que ven, se licitaría, se sacaría a licitación de novo o restaurante, bar, cafetería de Valarés. Pero no outubro pasado, como dixeron. Usted estaba ali, o que pasa, non sei se usted non se acorda ou non fai memoria, pero si me deixaron os números de teléfono que teño que dicir, chameinos, contestaronme, derivaronme ao largo da mañá, tiña a contestación de que sí, que non iba a haber problema, que o iban prorrogar cos anteriores propietarios, e que en outubro, pero non pasado, que quedou atrás, que iban licitar a vez. Ora resulta que parece ser que vai ser para outubro, para este que ven, pero no medio hai un ano, e no medio hai un brano, é un brano moi importante. Usted que sempre presume da Diputación, fai ben, que nos seus colores, está no seu libre dereito, e que presume de que tanto vía por Valarés, sabendo a afluencia que ten a playa de Valarés, usted tiña que dicir como mínimo, ainda que usted non lle va a repercutir nada políticamente, que usted sempre mira o que entra despois na urna, sempre está contando eso. Desta vez non lle iba a resultar, pero podía lle pedir. Non fajades eso, non deixades Valarés cerrado. Non se vos pase pola cabeza. A quen se lle ocurre cerrar eso en Valarés durante un brano? Que non fochedes capaces de sacalo? A maniobra igual, ou buscar que non faga. Pero se a mí me contestaron que en outubro eu iban sacar e non o sacaron, sabían que non o podían sacar, e desde outubro hasta principios do verán había margen de maniobra, podía a Diputación arreglarlo de alguna maneira. E usted, que está ali todos os días, que usted vai
para a Coruña todos os días. Tampouco non lle costaba tanto facerle un favor máis de todos cantos lle fai ao Concello de Ponteceso. A dicirlle que é unha verdadeira salvajada deixar cerrado a cafetería, bar, restaurante de Valarés. Juan, acabou o seu tempo. Ben, procedemos á votación. Podo lle responder ao concelleiro? Non, usted xa usou os dous turnos. José. Non podo falar. Menos mal. Ben, como aquí falase de todo, pois eu na resolución non deixou falar, quería que me contestara urxentemente. Hai unha factura de limpeza de Valarés de 2.000 euros, bueno, 1.000 e pico de euros, e quería saber a que se debera esa factura de limpeza. É dunha empresa de desbroces, va? Dos cortafuegos. 2.000 euros de cortafuegos en Corme, en Valarés. Bien, moi ben contestado. Ahora vamos entonces ao tema de Valarés, porque xa que estamos nesa reunión da que fala vostede e máis o señor presidente da Diputación dixo varias veces que a Diputación estaba disposta a ceder os terrenos todos de Valarés, tanto o aparcamento como o chiringuito, como digamos, o Pinar. Non entendo eu o porqué non se acepta esa... Claro que hai que limpalos depois e hai que mantelos, pero é unha propiedade que está aí e que é para uso e disfrute dos vecinos de Ponteceso. Si está, digamos, na Diputación, bueno, pois limpan cando limpan, e se non o limpan non pasa nada, porque están moi lonxe eles. Nós estamos aquí cerca, estamos aquí mesmo, e non entendo o non aceptar ese terreno, nin o chiringuito, nin que dun plumazo borrábase todo ese tema facilmente. Acabábase con todos estes problemas de chiringuito ou non chiringuito, ou cafetería, ou bar, ou restaurante. Ben, José, vai responder Roberto. Eu creo que iso non se falou naquela reunión. Primeiro, eu non recordo que estuvera o voceiro de APIN, eu sei que estaba personalmente, e podo falar do que se falou. En ningún momento se falou da cesión do restaurante, chiringuito, como que irán falar. Entón, falou conmigo só, porque estábamos todos. Está falando de Está referíndovos a dous... Estamos falando da última reunión ca Diputación. A dúas cousas diferentes. Da reunión que se estuvo na Diputación... Non, estou falando de Valarés, do día que estuvo... En Valarés non se falou en grupo, cada portavoz pero falou co presidente da Diputación. Ofrecíuno varias veces ao Concello, tanto o aparcamento novo... Ofrecería yo a vostede, a mí non me comentou nada, eu non recordo. Vale, moi ben. Pois ofreciu-me a min, que eu son o señor alcalde, entón vou decidir eu entón tamén que si acepto... Non se pode ofrecer, porque non houve unha reunión na cal o presidente da Diputación ofrecer aos membros da Corporación Municipal esas instalacións. Se non recordaríamoslo todo. A ver, si están dicindo, mira, que vos parece, estábamos todos, que vos parece, e estaban todos en contra total, quen vai a manter eso, pois, por suposto, non se vai xa non houve máis reunións, pero sí que se entregou, sí que se fixo a proposta formal a exposición. Con quen falou, quen dixo... Con usted, mire, estaba eu, estaba o señor Lois. Usted non estaba, me parece. E eu, resulta que, ademais, non estuve en toda a reunión, que marchei na mitad, porque me estaba poñendo un pouco eléctrico, e en ese momento de falar, dixo por lo menos 3 veces que eles estaban dispostos a ceder todo ese terreno, todo o chiringuito e todo o aparcamento. Pero claro, vale, pois dixo por min. Eu non recordo que o presidente da Diputación falara comigo, pero bueno, solamente un saludo cordial e nada máis. Se houbera falado comigo recordaría se tiveramos unha conversa. Pode ser que usted falara dentro da boa sintonía que ten co PSOE, pode ser, eu o descoñezo, pero con nós non, neste tema. Vale, xa está. O que teño claro é que cando estou no meu turno de palabra, tranquilo, estou no meu turno de palabra, o que teño claro é que a Diputación gastou máis de medio millón de euros no Leira Park de diseño, que está abandonado, cerrado e cheo de sillas. En vez de haber gastado ese diñeiro
nunha obra tan importante como era a Ponte de Xabarido, que fai 7 ou 8 anos que estamos esperando por unha promesa incumplida do presidente da Diputación. Eso sí que é grave. Tirouse diñeiro en Balarés, para estar cheo de silvas, e ser unha vergonza, que é o que é. Despois parece ser que nos van a castigar sin abrir a cafetería. Eu non sei que problema había. No mes de setembro, outubro, non había problemas. Miraron ali, vamos sustituir isto, vamos facer isto, vamos a decentar todo, vamos poñer ben os baños. Falaban os técnicos, todo maravilloso. Maravilloso. A realidad, pasaron os meses e non temos nada. E o que é peor, van nos cerrar a cafetería, chiringuito, como lle queramos chamar cada unha. Pero que eu non sei se é unha represalia da Diputación ou todo o Goberno por haber perdido o PSOE e a alcaldía de Ponteceso. Porque é o que empezo a sospeitar. Porque non é normal o que vai ocurrir este ano. Porque non está justificado. E despois, moi triste, manifestado polo portavoz do PSOE, ir de rodillas ao presidente da Diputación. Usted estará acostumbrado a ir de rodillas, pero nós non vamos de rodillas ao presidente da Diputación. O presidente da Diputación ten que cumplir coa súa obriga, como fixo sempre. Non temos que ir a rogarlle que licite, saca licite o chiringuito de Balarés. É o presidente da Diputación, é o presidente de todos os concellos. E ten que exercer as súas competencias. Moitas gracias. Ben, Por favor, por alusións. Praia de Arnela. Que? Estamos na Praia de Arnela. Como estamos na Praia de Arnela... José, vamos a votar a moción. Pero podía engadírselle na mesma moción un punto no que todos os grupos do Concello están a favor de que a Diputación ceda ao Concello todos esos espacios. Que lle parece? Vaya invento. No, José Manuel, vale, para acabar con este debate. Bueno, pois acabemos con eso, No, veña. escoita, vale, por favor. A ver, eu non estuve en aquel día porque estaba fora, vale? Sí que é verdad que me ofreceron o aparcamento, eu de outra cosa non entendín, vale? E eu, a Xosé Pena, vale, dixenlle, ostras, tendes que compensarnos de alguma maneira, temos que facer un convenio porque manter ese aparcamento non é un chiste, vale? Fui o que falei con Xosé Pena. Eu hoxe viña de Balarés, que fun pola mañá a ter unha reunión con Xosé Pena, e pensei o mismo que a ti. Pensei, hostia, isto se o gestionáramos nós, pois posiblemente teríamolo impoluto. Bueno, intentaríamos. Cuidado cos árboles. A ver, algún chiste tamén, vale. Tanto estar así... Vale, intentaríamoslo ter ben, vale. Eu entendo, a ver, eu entendo que tanto o aparcamento como as outras estaban dispostos a cederlo. Non despertei eu un día e dixen eso. No, pero non fui así. Eu estaba ali. O presidente da Diputación dixo ya lo es. Quen é o que mantén isto? Quen é o corte isto? A Diputación. Iso ten que fazer o Concello. Non. Pero non, sí, señor. Dixo así. Dixo, tenho que facer... E non dixo nada de eso. Foi así. Hombre, ahora descubres, hombre. Bueno, pero se está... Cortar o Concello. Es unha cosa diferente outra palabra. Bueno, vamos, deixado. Veña, vamos proceder á votación. Vamos á votación da moción. Unha cuestión de orde. Pode falar todos os grupos menos o PSOE. Usted falou dúas veces. Alusións do Partido Galego, alusións de Adiante por Ponteceso. Nos temos dereito a contestar, non, alcalde? Por favor. Brevemente, un minuto. Procedemos. José, espera, vamos proceder á votación. Un turno dun minuto. Vamos proceder á votación. Ben, votos a favor da moción do BNG. Vale. Siguiente moción, señor secretario. É a moción presentada polo Grupo Municipal PSDG-PSOE sobre a retirada de contenedores. Xosé Lois, ten o turno da palabra. Ben, o Partido Socialista presenta unha moción para que o Concello dialogue co comercio local. Compre establecer un diálogo co comercio local na colocación da acumulación de contenedores e rectificar cando un se equivoca. Vostede dixo antes que rectificaba, pero aquí non rectificou. O Concello colocou unha fila de contenedores enorme na avenida de Bergantiños sen diálogo algún cos comercios da zona e retirando, perdón, na avenida de Anllós, moitas gracias pola corrección,
e retirando varias prazas de aparcamento nun sitio onde son moi necesarias. Calquera que teña un negocio pode nos dicir o prejudicial que é que coloquen unha cantidad enorme de 8 contenedores diante e creemos que hai que ter empatía cos comerciantes. Ademais, a retirada de aparcamento nunha zona tensionada é un error. O problema ven derivado da falta de mantenimiento dos contenedores soterrados da avenida de Anllóns. Optar por anulalos e da noite á mañá, sin diálogo previo, retirar plazas de aparcamento é un paso atrás para os veciños e os comercios afectados. Na contorna, onde se colocaron os contenedores, hai moitos comercios que son moi visitados non só por os veciños de Ponteceso, sino tamén de outros concellos da volta. Ademais, é a rúa que leva a escola, o instituto, o PAC, o centro médico e a moitas institucións que hai que son de uso común. O Concello xa cometeu un erro cando, daquela vez, sin avisar, pechou un dos carriles da avenida por unhas obras e daba a entender aos condutores que estaba pechada a rúa, por cal os comerciantes queixáronse. Agora volve a cometer un erro, pero volveu a repetir ese erro, porque aquí na esquina onde hai unha cafetería que está en venta, na esquina do relleno, puxo outra acumulación de contenedores tamén diante do escaparate. Cando se abriu ese local, sabemos que os promotores non querían tampouco a acumulación de contenedores ali diante. Polo tanto, o Partido Socialista insta ao Concello a que retire de inmediato esa acumulación de contenedores diante de certos comercios, porque son uns comercios concretos os afectados, buscando un emplazamento de consenso e, sobre todo, sin retirar ninguna plaza de aparcamento. Xosé Manuel. Fátima. Eu con este tema dos colectores e da ubicación na avenida de Anllóns, que hai colectores que de feito non se pode acceder para utilizar, aínda non entendín a xogada, o que me parece unha irresponsabilidade de gastar por gastar. Non sei se lembra vostede aquela factura dos soportes dos colectores que deixou o anterior alcalde sen pagar e que parece que o procedimento non era correcto e que a vostede lle costou moitísimo terminar por pagarla. Pois parece que non lle importa aqueles cartos que se gastou en soportes de colectores e agora está serrando eses soportes para poñer outro invento, unha obra de enxeñería que tampouco sei canto nos costou e que curiosamente está agromando por moitos concellos o mesmo modelo. Non sei se é que en realidade sí que nos costa, pero non das arcas do concello e por iso non lle doe serrar os soportes que se colocaron. Pareceme unha irresponsabilidade o que se fixo como se fixo e o tema dos cartos de quitar unha infraestructura que había para aguantar contenedores para poñer outro invento, pois tampouco entendo moi ben cal é a responsabilidade que teñen vostedes cos cartos. Roberto. Juan. Ben. Iso foi que me sentou. Ben, Xosé Lois, falei con todos os comerciantes da avenida de Anllóns, eu personalmente, un por un. Falei todo, desde o bar ao cruce, un por un. E quen me mostrou a súa discrepancia, os contenedores foron ali, foi Jonathan, o neno do gimnasio. Todo o mundo me dou por ben feito que pasei os contenedores. Fai 10 días ou así, Jonathan veu aquí, e eu pedinlle uns días para encontrar unha solución. Voulle intentar encontrar unha solución. Soportes cortados, ni uno. Non hai un solo soporte cortado. Quere foto? Sí, quero foto. Na ferradura hai un soporte cortado, está cerrado no chan. Pero o soporte estaba dun accidente, estaba do lado. Lá para lá, despois arrancar. Os soportes estamos todos quitando, de todos os xeitos. Dixéchesme a factura deses soportes. Cando nós entramos, non había un solo soporte. Iso sí que nos acordamos, que non había un solo soporte, porque os soportes que solicitaron antes das eleccións instaláronos todos. Todos.
Eso sí, non nos pagaron. Para instalaronnos todos. Que me equivoquei? Eu dixe, perdínlle outro día, perdón, a Jonathan, dixe, vamos a intentar buscar unha solución, e estamos intentando buscar unha solución. A día 2 ainda non teño. Vale? Estou intentando encontrar unha finca para intentar repartir aqueles contenedores. E son o primeiro en entender que me equivoquei naquela decisión. Aquelo non quedou ben ali. Vale? Pero en ningún momento creíamos que estar no medio da Avenida de Anllóns era a mellor solución para todas partes. Tanto pos da Avenida de Anllóns, que empeza aquí, no final de Eduardo Pondal, co cruce, hasta chegar arriba. Creíamos que poñelo no centro era a mellor solución. Vale? Equivoquei, pero en ningún momento, que non falo co comercio. Hostia, pateimos os 99 comercios deste pueblo no último mes, vale? Hostia, pateimos 99 comercios. Faixe todo coa intención de intentarlles axudar. Que me equivoco? Claro que me equivoco. Eu non ando sacando fotos de noite, non necesito esas cousas. Non necesito esas cousas. Non necesito andar facendo entender a xente cousas que non son. Cando me equivoco, vou de frente e digo, este falla meu. Outras fotos non vai por ti, Fátima. Vale. Ben, eu, Lois, contesto isto, estou intentando buscar unha solución, vale? Admito o meu erro, pero falei con todos os comerciantes, con todos. E todos estaban de acordo menos un. Todos. E eu entendo que ese un é moi importante, porque é un neno que está intentando sacar unha empresa adiante. Pero tanta caña me dá usted a min, pero usted, en cambio, púxolle un gimnasio gratis a unha empresa que está intentando salir adiante, generando puestos de traballo. E agora usted ven a min metendo isto na cara, non? Eu vou intentar solucionalo. Nós aquí, eu non vou votar a favor disto, porque me patei os comercios, non por non tomar decisións correctoras, senón porque me patei todos os comercios, todos. ¿Qué? Ten 3 minutos. Moi ben, se vostede rectifica, inda que non nos vote a favor da moción, a nos válenos, porque nós o que queremos é que non se faga eso, que non se volva a plantar eso que se plantou aí, prexudicando un comerciante sin falar antes coa persoa. Vale? Se vostede rectifica, ben feito está, inda que non nos vote a favor. Pero mire, por responderlle o que estaban dicindo que antes non me deixou falar. Miren, Juan di que lle pediu o mismo luns, despois da visita do presidente, os números e que lle dixeron Xosé Lois, tense que atender ao asunto da moción. Estamos falando, non hai un minuto. Pero non me deixou falar. Non hai un minuto. Cíñese o seu tempo e a súa moción. Por favor. O que eu quería decir, o Grupo Popular ten un grupo con presencia mayoritaria na Diputación da Coruña. Se están tan preocupados por Balarés, nunca levaron o tema ao pleno de Balarés. E se en outubro lle din que licitan, e como lle dixen eu, a licitación é pública, eu se vexo que en outubro, noviembre, diciembre non sale publicada, eu reacciono. Non espero o mes de junio coa cafetería cerrada. Eso se chama gobernar, alcalde, o grupo de goberno. Ben, e resumindo, di que lle vai resolver o problema que creou ali na Avenida de Anllóns. Vai facer o mismo na esquina do relleno cos contenedores que puxo tamén diante da mesma ventana dun comercio? Ou vai a pasar para outro lado aproveitando que a cafetería está ahora en venta ou está intentando buscar un emprendedor que queira coller? Ben, vou contestar para acabar, vale. Na Avenida Eduardo Pondal ou no paseo do relleno, aqueles contenedores están ali de forma provisional. Vale? Están ali dun xeito provisional, porque se pintou a calle, vale? E puxeronse ali dunha forma totalmente provisional. Vámonos a modificar. En canto ao tema da Avenida de Anllóns, volvo a dicir, e para que a xente o tiña claro, eu fun a falar ca xente do gimnasio. Vale, non dije que non fun a falar, eu fun a falar varias veces, 2 veces. Vale, e máis que me fastidiou a min, eso tiña claro que non lle fastidiou a nadie. Pero unha ubicación aos contenedores teño que darlle. Eu non podo
poñer os contenedores onde lle gusta a todo o mundo. Pero se se cambian é o que dixo Fátima, é un gasto de cartos ao tonto agora. Hai que saber gestionar os cartos públicos. Ben, procedemos á votación. Ben, por favor, votamos a favor da moción do Partido Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, procedemos á lectura da seguinte moción. Señora Secretaria. É a moción presentada polo Grupo Municipal Partido Socialista sobre o cobro adevedado do Concello polo Parque Eólico de Corme. Xosé Lois, ten o turno da palabra. Moi ben. O Concello de Ponteceso perdeu indebidamente ingresos ao non cobrarlle o Parque Eólico de Corme dende que se montou alrededor do ano 2000. Perdón. Tienes razón, es que me acaban de avisar, non me di cuenta. Hai empate, entonces decides tú con voto de calidad, que va rechazada. Non hai que volver a votar, verdad? No, decide el O alcalde. rechazo do... Ya está. Perdón, Non pasa nada. Ben, como decía, o Concello de Ponteceso perdiu indebidamente ingresos ao non cobrarlle o Parque Eólico de Corme inicial de desarrollos eólicos desde o ano 2000 no que se montou hasta que o goberno tripartito de Ponteceso, PSDG, PSOE, APIN e BNG exixiulle a empresa que pagaran o que lle debían ao Concello e os 4 anos de atraso que nos permitía a lei. E así o recoñecen varias sentencias e varios autos judiciais. Incluso tuvemos que ir ao xulgado a defendernos para defender esa forma de actuar. Polo tanto, desde o ano 2000 hasta o ano 2015, o Concello de Ponteceso, gobernado polo Partido Popular con maioría absoluta, fixo que se perderan todos esos fondos, que non se lle cobraron a empresa eólica. Fondos que se deixaron de ingresar e que valían para mellorar a vida das persoas de Ponteceso. Novamente volvemos ver que hai un alcalde do Partido Popular e volvemos votar en falta nas liquidacións esos ingresos que lle corresponden a Ponteceso pola ocupación e os contratos en vigor pola empresa promotora actual EDP Renovables que explota o Parque Eólico de Corme. Nos ciframos nun 140.000 euros o que podíamos ingresar solo co Concello reclamar esos cartos. Ben, o alcalde pon en todos os sitios excusa de que o Concello non ten cartos para obras. E cando lle están pedindo cousas aos veciños e demandándolle mellores servicios, nos preguntámoslle por que en vez de poñer excusas non cobra da empresa de EDP esos alrededor de 140.000 euros que lle adhereda ao Concello. Nos temémonos que haxa algo, algunha man negra que lle este impedindo reclamar esos contratos. De verdad que non lo tememos. Isto nos parece intolerable e volver a caer en algo que non só é moralmente rechazable. Non reclamar os cartos a unha gran empresa, sino que incluso non queremos que sea moi legal. Por eso instamos con esta moción a que primeiro o Pleno do Concello inste o alcalde a reclamar o pago pola empresa eólica ao Concello de todos os cartos que se adeudan polas ocupacións do parque conforme aos contratos antes de que caduquen, antes de que pasen de novo os 4 anos. Segundo, que o Pleno do Concello inste o alcalde a dar conta ao Pleno e con transparencia incluso na página web do Concello das xestións realizadas e dos cartos percibidos polo Concello gracias a esta xestión. E, en terceiro lugar, o Pleno do Concello insta ao alcalde a executar investimentos, por exemplo, levando saneamento ás parroquias e aos lugares que non teñen saneamento con esos fondos, presentando e contratando proxectos para as transferencias de Xunta de Galicia e de Diputación da Coruña, sempre con cargo a esos cartos que se recaudan. Ben, Xosé Manuel. Fátima. Eu
voume abster, non por non estar de acordo en que hai que reclamar eses cartos se non se están cobrando, cousa que non teño revisada, non estou ao tanto se se están recollendo ou non, hai que recollelos, evidentemente, pero, señor Carballido, isto non é serio. Cantos metros de alcantarillado fixo vostede cos cartos dos eólicos durante a súa maioría absoluta? Xa hoxe neste pleno deixou claro moitas veces que todo o que vostede pode presumir de cando vostede foi alcalde foi grazas a que estivo durante 4 anos co BNG e con APIN, porque non para de dicir cando estábamos no tripartito nunca reclama aquelas cousas que vostede fixo en maioría absoluta. Así que posiblemente teñamos que dicir que as fixeron APIN e BNG e deixaría vostede do lado. Pero xa vale, en calquera caso, de tentar investirse de legitimidade cada vez usando ao seu gusto aos partidos que traicionou no tripartito. Roberto, temos a palabra. Si, eu, claro, para poder votar a favor desta moción, primeiro quería saber o portavoz do PSOE, o señor García Carballido, e cando afirma que hai que reclamar o pagamento da empresa eólica, a pregunta é: usted ten certeza de que non se reclamou o pagamento? Ou como tuvo esa información? Pediu acceso ao expediente administrativo? Ou ten alguén que lle está soplando información do Concello? Pregunto, porque para construir unha moción primeiro hai que ter unha documentación que poda plasmarse as afirmacións que está facendo. Se me quere responder, pois poderame axudar a poder dirimir o meu voto nesta cuestión. Señor García Carballido. Depois no seu turno. Vale, perfecto. Juan, ten o seu turno. Eu non sei se intervenir, se rir, se que usted viña aquí a poner en duda que se cobre ou non se cobre por unha man negra coa empresa do parque eólico, porque a empresa do parque eólico foi famosa, pero non porque ningún do resto dos grupos deste goberno tuvera relación ninguna con esa empresa. Eu dudo si a man negra que lle sopla a usted eso, ou que lle di, ou que lle informe, sigue sendo a mesma man que tiña un gran amistad a usted con esa empresa. De feito, enfrentouse a veciños por esa empresa, polo parque eólico. Non sei se cada pode ser por eso, porque que veña usted insinuar xa da xente, xa non de nós, da xente que traballa no Concello, que traballa aquí, a xente que antes traballou con usted, que pode dar unha man negra, non lle acalle a usted despois de 8 anos na alcaldía. Ben, aprobo. Ben, Xosé Lois. Nós temos moitos fallos, temos moito que mellorar. En diciembre do 24 reclamouse o canon do 23. O 31 de 1 de 2024 Monte da Barda ingresou de canon fixo da anualidade 2021 que se estaba deudando o 31 de 1 de 2024, os heróis. Vostede marchou daqui máis ou menos en maio do 23. O 31 de 1 do 24 reclamouselle os pagos do 21 e do 22. Fixeron un ingreso de canon fixo da anualidade 21 86.695 e do variable 59.945. Na anualidade 22 fixeron un ingreso dun canon fixo de 91.637 e dun canon variable de 92.268. O 10 do 2 do 2023, EDP ingresou os 60.000 euros correspondientes á anualidade 23. E agora estamos reclamando a Monte da Barda anualidade 23 e EDP anualidade 24. Man Negra creo que se equivocou. Eu só falei unha vez con cada un das herencias dos parques eólicos. Só unha vez.
a partir de aí, o único que intentamos desde a intervención e tesorería enviar os requerimientos cando estimamos que ya hai que reclamar a pasta e eles ingresan. Que os acuerdos podan ser mellorables, como falamos algunha vez Roberto Maseu sobre todo este asunto, teremos que traballar neso. Pero usted non pode deixarlle aquí a entender os xente que aquí hai mínimo atisbo de que nós podamos estar facendo algunha trampa. Non reclamouse o diñeiro, como ben dice Juan, estamos yo reclamando todos os anos e eles pagan religiosamente. Usted, que me obliga, fai ben, que reclame ese diñeiro, resulta que no 23 debían yo 21 ou 22, e usted non reclamou. Ben, ten un turno de réplica 3 minutos. Ben, brevemente responderlle a Roberto de Adiante e a Juan do Partido Galego. Mire, os ingresos do Concello, cando un se dedica a algo, a cousa municipal, que para eso nos presentamos, todos os ingresos e os gastos están na conta xeral. Hai que mirala, analizala, e ver se hai ingresos e hai gastos. Eu non vexo os ingresos. E de verdade, alcalde, vostede dixo moitas veces que estaba aprendendo o de ser alcalde, pero que leva máis de 2 anos. Non sabe distinguir un parque eólico repotenciado en Corme dun parque municipal Monte da Barda, que é o que paga canon o Concello. Estáme falando do parque eólico singular do Concello de Brantuas do Monte da Barda, cando esta moción lle está dicindo o parque eólico de Corme. O Monte da Barda, onde está o parque eólico singular, que lle paga casi 100.000 euros ao Concello, non está en Corme. Estoulle falando do parque eólico repotenciado. Parece mentira ese despiste. Non me extraña que diga que está aprendendo a ser alcalde. Fíxese. Non sabe que hai un parque eólico que foi repotenciado, que o Concello, estoulle dicindo que desde o ano 2000 ao ano 2015 ingresou 0 euros dese parque, pero que cando foi repotenciado, gracias a que se lle estuvo encima, non só ingresou o Concello máis de 1 millón de euros de cartos polas licencias e por todos os conceptos, sino que agora, cada ano, ten que ingresar ao Concello dunha orde de 40.000 euros reclamándolle o Concello. Pero se vostede confunde o parque eólico de Brantuas, que é municipal, adjudicado a unha empresa por concurso público durante 25 anos ampliables, se confunde eso co parque eólico de Corme, mal vamos, alcalde. Eu creo que hai que centrarse un pouco nos temas. Caiu a hora da burra, como se soe dicir coloquialmente. Xosé Lois, repítolle, diciembre do 24 reclamouselle a Monte da Barda, dixo-no antes, diferenciei claramente, Monte da Barda reclamouselle do 21,86 de fixo, 59 de variable. Do 22, 91 de fixo, 92 de variable. A EDP, non a Monte da Barda, ingresou 60.000 en 2023. E agora estamos reclamando, xa se mandou a reclamación para que ingresen a seguinte achega. Xa sei que teño que aprender, pero de usted teño claro que non quero aprender nada, pero nada, Os meus comportamentos son totalmente distintos aos seus. Totalmente distintos. E non me dá vergonza ningún a reconocer que non sei. Pero aprendo, Pero aprendo. Segundo turno, Roberto. José Manuel, queres un segundo turno? Fátima. Roberto, tens segundo turno. Bueno, con respecto ao señor García de Carollido, claro que se ingresen a cantidade, claro que a podemos consultar, pero vostede o que pedía na moción é reclamar o pagamento á empresa eólica. Se xa foi reclamado o pagamento, a súa moción foi mal feita. Diría que redactala ben. As cousas son moi claras. E a bo entendedor... Ben, procedemos a... Pode aclarar a Roberto? No. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Siguiente moción, señora secretaria, por favor.
primeira moción presentada polo Partido Socialista sobre a elaboración urxente dunha modificación puntual do Peixón. Xosé Lois, ten o turno da palabra. Gracias. Ben, traíamos tamén unha moción para recuperar a orientadora laboral, pero non nos la deixan meter na orde do día, entón, pois vamos coa moción na que vimos a solicitar de novo que, dunha vez por todas, o Concello inicie os trámites para arreglar os problemas que deixou o Plan Xeral do ano 2015 aprobado por maioría absoluta cos únicos votos do Partido Popular, sin nada de consenso. Mira, a maior parte das alegacións presentadas ao Plan Xeral non foron atendidas. Unhas 800 reclamacións que para Ponteceso é moito. E moitas das persoas afectadas, e xa o dixemos varias veces, ao longo destes 2 anos, son persoas maiores, son persoas enfermas, que non queren deixarlle os fillos e as fillas e os heredeiros un problema, senón que xa que teñen un terreno, un solar ou unha casa, unha edificación que levantaron co seu esforzo, non queren deixarlle un problema aos fillos, senón un beneficio. Mire, hai situacións moi inxustas e moi flagrantes que claman ao ceo, dun urbanismo que se facía á carta, castigando os enemigos, e un urbanismo favorable para outros que consideraban amigos. Ben, pois vostede prometiu dar unha resposta a estas persoas afectadas e a estes edificios e a estas edificacións, algunhas que teñen unha orde de derribo, que cunha simple modificación dun núcleo rural de Tella, por exemplo, pódese conseguir legalizar esas edificacións sin prexuizo para ninguén, sin ser unha zona verde, unha playa, nin ninguna zona de especial protección. Simplemente a delimitar de novo ese núcleo. Esta situación é moi grave para o desarrollo de Ponteceso, además de para a salud e o benestar destas persoas afectadas. Pídolle de novo empatía con esas persoas. E por iso propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal a adopción deste acordo. Instar ao alcalde de Ponteceso a habilitar as partidas para contratar unha modificación puntual do Plan Xeral. Ben, José Manuel. Perdón. Remato. Convocar os grupos do Pleno do Concello e facer reunións públicas nas distintas parroquias para que as persoas podan participar coas súas propostas a esa modificación do Plan Xeral cunha especial sensibilidade con persoas maiores, como digo, con persoas enfermas e familias que teñen descendentes con discapacidade e, sobre todo, persoas en perigo de exclusión social. Ben, José Manuel, ten turno da palabra. Ben, estou de acordo no tema de que o Plan Xeral foi digamos, unha imposición dunha parte contra outra parte e notase moito en moitísimos casos. Non se mirou absolutamente para nada e entonces creo que as alegacións que houbera foran importantes, creo que era necesario revisar, mirar de intentar arreglar un pouco ese tema, que non está fácil porque, claro, ahora sempre é máis complicado que cando se está facendo o proxecto e un novo leva unha eternidade, polo tanto creo que é necesario revisar con moito cuidado todas as aberracións que se fixeron, que foron moitas. Fátima, tes turno da palabra. Nada máis que dicir que votarei a favor. Roberto, ten uso da palabra. Pregunto se podría presentar unha emenda a esta moción. Sí, desde logo. Se para mellorar a proposta, nós estamos a favor. A emenda que presenta diante por Ponteceso é un único acordo polo cal o Pleno do Concello de Ponteceso insta ao alcalde de Ponteceso a convocar aos grupos do Pleno do Concello de Ponteceso a través da Comisión de Transparencia, na cal me gustaría que si acudir ao portador do PSOE, que non suele acudir, en onde podamos discutir unha modificación do Plan Xeral. Moitas gracias.
Juan, votamos primeiro iso? Sí, hai que votar primeiro a emenda. Vale. Perdón, nos quereríamos saber si no caso de modificar esa emenda, si o Grupo Popular votaría a favor. Nós estamos dispostos a modificar a adenda, pero como ben dixo José Manuel, xa mantivo en reunións con estudios de arquitectura a falar deste tema, e o coste económico desto non é un chiste. Vale, entón, agora teño que dicir que non son capaz de comprometerme que a corto plazo sea capaz de modificar eses erros que hai agora mesmo no plan. Creo que, como ben di Roberto, deberíamos de sentarnos na Comisión de Transparencia empezar a evaluar. Vostede dixo 800 reclamacións este plan, veñen do ano. Entonces, ostras, usted tuvo 8 anos, non foi capaz de atender as 800 reclamacións, que nós sobra atendamos as 800 reclamacións, pareceme, bueno, inviable. Vale? De todas maneiras, se todos os grupos, que debería ser o lógico, que estamos de acordo en que isto se estudie na Comisión de Transparencia e se intente sacar, para adiante. Ahora mismo non hai orzamento para sacar isto. É o que teño que dicir. Roberto e Juan saben. Ahora mismo isto non foi plantexado no presuposto. Entonces, eu non podo levantar a man a favor disto, mentre que isto non teña unha partida presupuestaria. Ben, si convocan esa reunión canto antes, consideramos que é un tema urxente, nos votaríamos a favor da modificación de adiante. Si consideramos que pode haber unanimidade e que nos vamos a poñer xa a traballar para conseguir esa modificación, por nos ben. Hai Comisión de Transparencia, como sabe Roberto, como dixo Roberto, con unha periodicidade que é exacta. Vale, usted na próxima Comisión de Transparencia metemos o asunto e falarase sen maior problema. E despois que, acabo de decir moi ben José Manuel, usted acaba de falar de certos puntos que temos na Avenida Bergantiños, que solo con modificación. Mira, o outro día estuve con ese estudio de arquitectura e díxeme que iso non se soluciona con esa modificación. Usted, en cambio, parece que sabe máis que estes técnicos que redactan plans xerales, técnicos de prestixio na provincia, dos millores estudios cos que usted xa falou algunha vez. E din que iso non se resolve con modificación puntual. Esas órdenes de derribo. E coincido con José Manuel, A ver, nós legalizamos un edificio en Corme e salvámoslo dunha sentencia que eran 800.000 euros para o Concello. Eu si lle falo é porque nós o fixemos. Intervención. Nós demoslle licencia a un edificio en Corme que teña unha orden de derribo. Era o mellor 800.000 euros para o Concello de gasto. Entonces, eu si lle falo é porque Xosé Lois, vostedes tamén deron licencia a un edificio de Corme que o TSJ obliganos a tirar. Roberto, ten... Eu creo que é un asunto que temos que discutir, chegar a un consenso todos os grupos políticos no Concello. Non podemos estar con chapuzadas de modificacións puntuales de plans porque poderíamos estar prevaricando. As cousas hai que facelas ben. E sobre todo cando afecta o urbanismo, cando temos que todos os grupos políticos xuntar todas as necesidades que poda haber en beneficio do interés xeral, que é o que debe prevalecer como políticos, temos que chegar a un acordo e facer unha modificación. Correndo, as cousas correndo, nestas materias van salir sempre mal. Hai que facelo con moita calma, porque aparte deso implica un gasto orzamentario que a día de hoxe o Concello creo que é complicado que o poda asumir, pero habrá que buscar unha maneira que se poda asumir, se pode ser nesta legislatura ou serón na seguinte, se continúa este alcalde, se vai estar vostedes, estará Fátima, José Manuel ou quen este, ou mesmo o señor Juan. Fagamos as cousas ben en materia de urbanismo. Moitas gracias. Ben, brevemente, podo contestar? Sí. Gracias. Ben, o urbanismo, como vostede di, require seguridade xurídica, non é algo rápido, pero eu creo que o que é urgente é iniciar o proceso. Para a súa licitación, a Xunta de Galicia ven axudando os concellos para esa licitación. Despois faise procedimento aberto, as distintas empresas compiten tamén en precio para levar a cabo, pero eso se inicia con un expediente. Eu o que lles pido é eso, que chegamos a un acordo unánime, que adiante, si quere, redacte ese acordo, pero que empecemos a abordar esa modificación do plan xeral. Despois, a seguridade xurídica ven
de que se trae a pleno, hai informes de secretaría, despois vai a xunta, a urbanismo, hai informes dos distintos sectores, así que a seguridade xurídica é total. Pero eu que lles pido é iniciar o proceso, porque levamos 2 anos e queremos que se inicie e que se arreglen esos problemas. Que non é total, Lois. Hai moitas familias perxudicadas polo último plan xeral. Non podemos volver a cometer os mesmos erros que se cometeron no pasado. Non podemos tirar para diante. Ben, Non podemos permitirlo. Roberto, se nos parece ben a todos, Fátima, José Manuel, levámoslo a unha comisión de transparencia, eu non teño problema ningún levámoslo a unha comisión de transparencia, empezamos a traballar por eso, pero, eso sí, rápido, non. Analicémoslo ben, non teño problema ningún en ir a todas as parroquias, recoller todas as reclamacións que haxa, traballar sobre este asunto, pero, como di Roberto, estamos falando de temas delicados, facer as cousas ben desde o principio. E por nós, sin ningún problema. Imos á comisión, empezamos a traballar mañán xa. Vale? Apoiaremos a túa moción nese sentido, pero con sentido común. Pues dalle o texto e xa está. Roberto. Cal é o texto da emenda, entonces? É único, convocar no seo da Comisión de Transparencia a todos os grupos políticos para o debate e modificación do plan parcial. Venga. Ben. Vos parece ben que Modificar, perdón, Bueno, plan xeral, do plan xeral. Ben, procedemos á votación deso. Sí. Vale, votos a favor. Ben, Unanimidade. Vale. perfecto. Agora temos que votar a urxencia dunha moción que presenta adiante por Ponteceso. Roberto, lea esa moción, por favor. En data 9 de decembro de 2024, tras o acordo chegado entre adiante por Ponteceso e o alcalde de Ponteceso, procediuse a comunicar a Deputación da Coruña o compromiso de achegar a cantidade de 339.566,04 euros para o convenio de abastecemento e saneamento de Estimonio. Con esta cantidade poderíase facer cargo dos costes do saneamento e abastecemento que deben ir debaixo das rúas proxectadas pola Deputación da Coruña, encargándose a mesma de coordinar e executar ambos os proxectos de maneira coordinada coa intención de optimizar custos, de simplificar e reducir os tempos de execución. En data 29 de abril deste ano, o Concello de Ponteceso, tras aprobar os orzamentos do ano 2025, co voto favorable de adiante por Ponteceso e o Goberno de Ponteceso, cumpriu o seu compromiso cos veciños de Estimonio e procediu a comunicar a Deputación da Coruña a recepción de crédito para a execución do convenio. No día de hoxe, o día que elaborei a moción, 5 de xunio de 2025, salvo erro ou omisión involuntaria da miña parte, non consta publicada no portal de contratación pública da Deputación da Coruña a licitación da obra. Por lo que empeza a existir unha alarma social entre os veciños por medo a que esta obra sexa outra promesa incumplida polo presidente da Diputación. A modo de exemplo, recordamos a promesa incumplida efectuada polo presidente da Diputación en Anguilón para a construción da ponte de Xabarido, e que tan grave prexuicio está provocando os veciños dos concellos de Ponteceso e Cabana de Bergantiños. Os veciños de Estimonio non poden sufrir máis retrasos na construción das rúas. Adiante por Ponteceso e o Goberno de Ponteceso fixeron os seus deberes e dotaron económicamente o convenio, polo que agora só queda que a Deputación da Coruña cumpla as súas promesas e proceda con urxencia a licitar e executar a obra durante este ano. A xuízo de adiante, a urxencia da moción queda legitimada polo retraso injustificado na licitación da obra e que este retraso provoque que non se execute a obra durante o presente ano. É por iso que o Grupo Municipal de Ponteceso somete ao Pleno a seguinte proposta de acordo. O Pleno do Concello de Ponteceso solicite con carácter urxente a Deputación da Coruña a licitación e execución da obra das rúas de Estimonio durante o presente ano. Ben, procedemos á votación da urxencia. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben. Xosé Manuel, ten turno da palabra. Mejor me callo. Eu explico, abstívenme na votación da urxencia, porque, bueno, témonos dado un procedimento para que as mocións veñan por ordinario e non entendo que diferencia había entre presentala o 4 ou o 5, entón non entendo o motivo polo que realmente quedou para urxente. Por iso foi que me abstiven, pero votarei a favor da propia moción, votarei a favor do acordo. Se ven
Non teño claro a cuestión dos tempos. Estamos falando de que a notificación de retención de crédito se trasladou á Deputación o 29 do 4, que prácticamente hai un mes, entón realmente non sei se temos como para que exista esa alerta de que vai tarde. Non hai tanto tempo que se lle notificou a retención de crédito. Curiosamente, comeza a liña de tempo dicindo que o 9 de decembro de 2024 chegaron ao acordo de que se notificara a Deputación que seguían adiante coa obra, non? Entón, se cadra, estamos indo tarde na licitación porque agardaron vostedes dende que empezaron a gobernar ata o 9 de decembro de 2024 para pedir á Deputación que se seguira adiante coa obra. Dende o pleno do orzamento, que foi o 24 de marzo, pois tivo que pasar un mes tamén para que se pudera facer a notificación da retención de crédito, porque hai que agardar un mes de exposición pública. Entón, se estas dúas datas, tanto o 9 de decembro do 24 como o 24 do 3 do 25, tiveran sido máis tempranas, sí poderíamos estar en alerta de que imos tarde, de que aínda non licitaron, pero eu non entendo que realmente... Podes explicar, se queres. Que realmente esteamos nun lapso de pouco máis dun tempo en estado de alerta de que non se licitou. Entendo que hai os antecedentes da ponte de Xabarido, e iso sí que o entendo, pero creo que neste caso, se cadra, non estamos nese punto de alerta, aínda así, votarei a favor dos acordos. Non se fixo antes, porque primeiro temos que ter un orzamento e ten que estar a cantidad orzamentada para poder facer a obra. Lo que non podemos, se non hai diñeiro, se a Diputación non ten diñeiro, a Diputación non pode empezar a obra. E hasta que non teñamos os orzamentos, hasta que teñamos os orzamentos aprobados, non podemos darlle a Diputación ese diñeiro, esa retención de crédito. O que lle fixemos é, actuando de boa fe, para que a Diputación supera que iba a haber o diñeiro, firmamos un compromiso entre adiante o Goberno, co PG, máis co Partido Popular, para que superan que nós íbamos a facer todo o posible para que se fixeran a obra debaixo das beiras rúas. Despois, a alerta, pois a alerta é moi sencilla. A alerta é os antecedentes. Non incumpliron coa ponte de Xabarido. E cae o mecanismo que ten o Concello, e eu, como concelleiro, presentar unha moción. A urxencia é que eu non vou ir de rodillas ao presidente da Diputación a pedirlle que faga o que ten que facer. A urxencia é que consulto periódicamente e alertoume a vista que viña xa ao pleno, que a mellor probablemente poda ser o último do verán, non sei, é que a obra non este licitada, porque entre que se licita e se executa a obra transcurren uns meses. Esa é a alerta que ten que facer. E a Diputación ten que saber que é unha obra urxente e necesaria para os veciños e que ten que poñer a facer os seus deberes, que é licitar a obra, e licitala ben. E, cando non este licitada, executala. Que non volva a pasar o da ponte de Xabarido. En isto sí que fago un chamamento ao señor García Carballido, porque, bueno, eu non vou ir de rodillas, pero vostede pode ir de rodillas a ver se lle fan a ponte de Xabarido, que levamos 7 anos esperando por elas, cos veciños de Languirón, que eu acordo naquel, hasta a mí me venderon, porque me enganaron, me dixeron, vais a facer a ponte de Xabarido, todos os veciños ali xuntos, todos contentos, e así quedaron, enganados. Moitas gracias. Juan. Nos vamos a votar a favor. Xosé Lois. Moi ben. Nos votamos a favor desta moción porque consideramos urxentísimo que esa obra que por fin o Concello entregou o seu compromiso económico, non era sin tempo, é fundamental que se fale dela, pero mire, nós no espírito da moción anterior na que transaccionamos con Adiante e co resto do pleno, nós imos de ofrecer votar a favor con unha condición. Engadille unha frase, que o Concello contrate un estudio ou un proxecto para conectar o saneamento da parroquia con esa tubería. Porque eso xa está conseguido. É dicir, en marzo de 2024 chegaron os permisos. Nós estuvemos moi pendientes de que esa obra se fixera canto antes. Por desgracia, ata marzo do 24 non estaban todos os permisos. En marzo do 24 sí que estaban.
O alcalde di que non tiñan fondos, e resulta que hoxe presenta a liquidación do ano anterior con 555.000 euros positivos, o sea que era falso. Sí que tiña os cartos, tiña que modificar o crédito, vale, e dotar esos 330.000. Porque, bueno, si ven os números positivos do Concello van baixando, pero o Concello o ano pasado tiña el remanente positivo. E este ano acabamos de enterarnos, con retraso, pero acabamos de enterarnos, coa liquidación que se presentou, se daba de conta no día de hoxe, con retraso, de que sí que tiña os cartos. Entón, o que non entendemos, non sabemos se chamarlle oportunismo ou como chamarlle, pero as presas, desde marzo hasta diciembre non houve presa, e o orzamento apróbase o 1 de xaneiro do 25, porque o Concello aprobe en abril, o orzamento ten que estar o 1 de xaneiro. Pero tivemos desde marzo cartos na cuenta do Concello e facendo unha modificación de crédito para que esa obra estuvera xa licitada e axudicada e podía estar feita. E o 24 de maio deste ano, perdón, de abril, estuvo aquí a diputada de Vías e Obras reunida co Concello, e non estaba enviada a interacción de crédito. Así que vamos a ser serios. Entonces, vamos a deixarnos xa de lerias, entre comillas, e vamos chegar a acuerdos. Entonces, o noso acuerdo é que esa obra vaise facer, porque, mire, a Diputación leva 2 anos metendo no seu orzamento 1 millón de euros para o destino. No orzamento do 24 había 1 millón de euros. No orzamento do 25 hai outro millón. A Diputación ten no orzamento. E hai un convenio aprobado en pleno e só faltaba RC. Como moi ben dixo BNG, hai cuestión de un mes. Está en desarrollo, vai se licitar. O que non está é o proxecto para que as casas todas da Graña, e sobre todo Lestimoño, se conecte a esa tubería de saneamento. Entonces, nós vamos a pedir esa transacción. Engadir unha frase que o Concello contrate de urxencia a redacción para conectar o saneamento das casas de Lestimoño que non están na carretera a esa tubería de alcantarillado. Simplemente propoñémoslle esa venda adiante. Ben, Xosé Lois, as últimas eleccións en que mes foron? Vostede acaba de dicir, escuito no todo o mundo, que viñeron as autorizacións en marzo de 24. Dixo usted agora, as autorizacións en marzo de 24. Eu creo que as eleccións foron en maio de 23. En cambio, usted, a pesar deso, además con un informe desfavorable da interventora, usted prometiu a senda de Lestimoño. Nós, como ben dixo Roberto, vale, firmado pola interventora, vale, aquí me acompaña, o 9 do 12 dixemos a Diputación compromiso que na anualidade 2025 este Concello firmará a sinatura do convenio ca de protección pola obra abastecimiento e saneamento de Lestimoño 339.566,04 firmado pola interventora, non por min, firmado pola interventora. O día seguinte, o 28, acabou a exposición pública, o día 29, firmado tamén pola interventora, mas por min, facemos a achega municipal sinatura do convenio coa Diputación, obra de abastecimiento e saneamento de Lestimoño. Isto sí que é verdade, Nós dixemos a Diputación, aí tendes os cartos, licitada a obra. Usted, en cambio, en campaña electoral, anunciou algo que non tiña cerrado. E ahora mesmo reconoce que ainda, incluso, estaba sin as autorizacións. Vale? Ahora mesmo, acaba de decir diante do mundo, marzo de 24. Entonces, eu creo, porque intento ser ben pensado, que Valentín, Diputación, vai cumprir o seu compromiso. Creo firmemente. Vale, de que vai a cumprir o seu compromiso que a senda de Lestimoño. Non teño ni unha sola dúda. Vale? Pero todo o que nós estamos facendo aquí, cos nosos socios do goberno, con o Partido Gallego e co apoio de Roberto, foi intentar facer as cousas correctamente. E despois usted non lle minta a xente. Usted sabe cales son os usos de remanente. Sabe moito mellor que a min. Como vostede ben di, eu son aprendiz de alcalde. Usted sabe moito mellor que a min cales son os usos do remanente. Vale? E nós dotamos presupuestariamente, sí que está no presupuesto deste ano, os 339.000 euros de Lestimoño. Sí que o fixemos ben, moi ben.
Outra cousa é urxencia, que aí pode coincidir con Fátima, que se cadra. Bueno, por ahora ainda estamos en tempos, pero, como ben di Roberto, queremos ver avances. Vale? Queremos que iso non quede aí. Unha vez que estamos retendo crédito, usted sabe ben o que implica reter crédito, porque se retemos crédito non o consumen e temos que volver a reter crédito outra vez, que usted ben o sabe, outra vez na anualidade 26, estará fastidiándonos o presupuesto de 26. Por eso, o que di Roberto, eu vou non votar a favor, porque nos interesa que ejecuten a obra coa máxima rapidez posible, para que a nosa chega sea consumida este ano. Que iso co que está xogando vostede. Pero nós, como somos aprendices, algo estamos aprendendo tamén, non? Xa nos demos de cuenta cales o que intentan facer vostedes. A min dame igual, A mí o que me gustaría é que a senda de testemunho estuera feita. E ainda que a fixera usted. Ben, votamos a... Podo pedir un segundo turno? Sí, ten uso de segundo turno. Explicámoslo claramente. 13 meses despois de ter as autorizacións tendo os cartos, vale, porque se unha liquidación dá un positivo de 555.000 euros, é que durante o ano había máis ingresos que gastos. Entón, sí que se podía modificar crédito e aportar eso. É dicir, hai 13 meses que podía estar na Diputación ese compromiso, non esperar agora, desde marzo. E agora pasou un mes nada máis e estamos metendo presa a outros. Pois eu digolle, estamos facendo unha proposta ao Partido Socialista. En vez de meterlle prisa aos demais, que nos tardamos 13 meses en mandar un RC cando tiñamos os cartos na cuenta parados, en vez de meterlle presa aos máis, por que non salimos daqui cun acuerdo para conectar as casas de Lestimoño e da Graña que non teñen alcantarillado nin o van ter a corto plazo, polo menos redactando o proxecto? Porque eso sí que é algo competencia municipal. O que era competencia da Diputación xa se levou a cabo. Fíxense vostedes, 1 millón de euros, máis os 150.000 ou 100 e pico mil euros das expropiacións que se pagaron, mal o proxecto, estamos falando dunha inversión de 1.200.000 euros. Eso xa está. Agora, cal é o seguinte paso? Conectar as casas, porque senón vamos a ver que cando se licite a obra, as únicas casas de Lestimoño que van a ter acceso son as que están na carretera, e aínda así as do lado de riba, porque as que estén máis baixas que a tubería do saneamento van a ter que poñer un bombeo porque lles queda máis baixa a casa co alcantarillado. Polo cal, eu pedidolles que engadan esa frase: instar o Concello a redactar o proxecto para conectar o saneamento a esa tubería. E nós votaremos a favor. Vale. Para redactar os proxectos temos que ter crédito. Para encargar un proxecto temos que ter crédito. Eu a Roberto Andrade, que eu non teño falta de firmarlle un papel a Roberto Andrade, por ora, mentras que idea a miña palabra, cumplina sempre. Roberto Andrade pediume pode dicir el, fai un mes ou dous, unha reunión que tuvemos na alcaldía, de que tiñamos que estudiar, fui o primeiro que estuve encima deso, de seguir ca pelesa. Ele é un dos grandes afectados, non ten saneamento na súa propia casa, el vive ali, e dixo, primeiro hai que acabar de facer isto, e depois, cando acabemos de facer isto, facemos outro proxecto e empezamos cas partes que faltan. Verdad ou non verdad? Sí, a sostenibilidade económica do Concello E así vamos facer as cousas. E así vamos facer as cousas. Alcalde, deille eu a idea, 140.000 euros que lle debe que lle debe 140.000 euros, os 60.000 euros que dixo vostede que lle reclamaron é o convenio social. Eso é a parte dos contratos. Xa o sabemos. Estou lle dando unha idea para mañá reclamar 140.000 euros que lle debe a empresa ao Concello. Ben, votamos a favor. Perdón. Un segundo só. Sí. E non entendo moi ben, o sea, vou votar a favor, por suposto, pero non entendo moi ben esta urxencia. Está dicindo que estábamos en abril, e ainda chegou o papeliño á Diputación e van a facer a licitación. E non entendo non porque a Diputación sexa rápida ou lenta, senón porque se nos miramos a nós mesmos, lemos e miramos, por exemplo, vou poñer un exemplo, hai non sei cantas obras por aí de outras legislaturas
Algúns xa, en vez de facer unha pista, hai que facer ahora un aeropuerto, porque cambiou o mundo todo. Entonces, hai cousas, por exemplo, Brancas, o alcantarillado, leva 4 anos aprobado, 4 anos, e está sin facer, por tanto, poñer presas, e ademais xente que o ano pasado, non, hai 2 anos, estaban en contra desa obra deste mundo. Sí, xente que estaba en contra porque non se facía... Nos. Non. Porque non se facía todo o alcantarillado de toda a aldea, de todos os lugares, e que mentre non se fixera así non iba a votar a favor. Agora parece que sí. Quero intervir. A urxencia, por alusións, a urxencia da moción está xustificada porque, como explicou o alcalde, o diñeiro que temos orzamentado e que se fixo a reserva de crédito hai que gastalo. E vostede, que ten amplia experiencia aquí no Concello, que foi tenente alcalde, sabrá o grave problema que pode xurxir para a economía do Concello que este ano non se poda destinar ese diñeiro para obras. Entón, se aquí vamos todos remar na mesma para esa obra en concreto, se non teríamos que para o próximo ano volver a orzamentar, e ese diñeiro quedaría sen poderse gastar. Usted, que leva moitos anos en isto, por iso sabrá a importancia que ten esta obra, e témola que executar, e tense que facer este ano, e por iso é a gran importancia, igual que todas. Pero neste momento está todo feito para que salga a licitación. O que queremos é que o Concello dé unha mostra e que chama a atención da Deputación dicíndolle: fagan os deberes. Nós fixemos o que tiñamos que facer, agora que o fagan eles. Nada máis. Ben, procedemos á votación. Non engaden esa frase, entonces. Ben, pois nós ímonos a abster. Ben, procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, chegamos á parte final do pleno. Que non podía presentar unha moción de urgencia. No, porque está fora de plazo. As mocións de urxencia presentanse hasta as 2 do día hábil anterior ao pleno. Aquí todo é así, desa forma. Tamén podía tragar unha moción de urgencia, pero bueno, non me lo deixar. Acabo de facela, simplemente era... Ai, Dios mío. Ben, pasamos ao punto 2, número 8. Pregos e preguntas. Ten o turno da palabra José Manuel. Ben, volvo a repetir que no turno de preguntas e de rogos pídolle que nos conteste, porque estou aquí falando coas bombillas. Entón, a primeira, agora xa me perdín bastante porque falouse de todo, é a obra que está facendo en Froxán a empresa, bueno, Naturgy, non sei se é Elecnor, bueno, pero para Naturgy, non? Entón quería saber por que non se tomou en conta que se iba a facer a obra, por que non se lle pediu replanteos, por que non se fixeron unha serie de cousas, porque hai ali unha serie de veciños que non o están pasando nada ben, e aínda que se echan poucos, e máis son do seu partido, pois intentei amañar con todo dunha forma máis rápida, porque aquelo, a verdad, estar 2 meses sin poder entrar ni salir, máis que por unha pista media desfeita, que agora está algo desfeita, pois non ten moito sentido. A segunda é sobre a obra do aparcamento. E da que repítolle porque hai moita xente que lle dá o pico sin xeito. Estou totalmente de acordo con ela, repito, totalmente de acordo con ela, pero sempre hai peros, pero debe estar facéndose por administración, imagínome, porque eu non vi ningún contrato menor, ninguna licitación, nin nada. E como nos contratos menores aquí pois xa non aparece nunca nada, pois era por saber. Entón, esa obra vai ter un custo que é
por 2 anos. Estamos falando de no ano 27, según o que firmou vostede coa familia Valdés, remata este prazo. E repítolle outra vez, estou totalmente de acordo, pero xa yo dixo en algún momento a señora secretaria, usted creo que está metendo a pata. Eu non o vou denunciar, e xa yo dixen unhas cuantas veces, pero eso é un solar, porque os señores de Valdés decidiron que tiña que presentar un recurso no xulgado e dixeronlle que era un solar. E o resto, que non é solar, pasa a ser do Concello. Pasa a ser do Concello. Usted esa parte non o quere facer, non sei o porqué, e é máis, os donos do solar teñen que facer a urbanización do resto dese edificio, do resto da parcela. Unha animalada sin xeito non ten sentido, pero é a legalidade. A legalidade é así. E vostede está, no meu pouco entendemento, está metendo a pata con forza. Porque, ademais, xusto hai 3 ou 4 meses, mirando os decretos da alcaldía, había xusto a 500 metros, 600 metros, un caso parecido e estaban facendo todo o que dixen. É dicir, estaban dicindo a esa persoa que usted só ten o solar, que ten que facer a urbanización. Sin embargo, aí está metendo a pata. Se o denuncian, non diga que eu non lle avisei. Vale. E o tema do GES xa falei, claro, agora perdíme bastante xa. Nada máis, pauxe. Ben. Vale, Fátima, siguiente. Eu teño 3 preguntas. A primeira é a seguinte. O pasado mércores tivemos a dubidosa honra de que Valarés fora o escenario da entrega de bandeiras azuis aos concellos galegos. Este goberno municipal, co alcalde á cabeza, exerceu de anfitrión para, entre outras autoridades, o presidente da Xunta e outras persoalidades do goberno autonómico. Persoas estas que, cunha diferenza de horas, demostraban unha absoluta falta de respeto por todas as mulleres galegas que poidan verse en situación de violencia de xénero. As mulleres non podemos ser sometidas a posicionamentos equidistantes, nin moito menos a accións e declaracións por parte de dirixentes públicos que lexitimen e amparen a ningún encausado por violencia machista. As mulleres temos que ter a firme convicción de que podemos contar con todo o amparo legal e social en caso de sufrir violencia de xénero. E as actitudes do presidente da Xunta, mantendo no seu posto ao conselleiro do Mar durante meses, logo de ser coñecedor da denuncia interposta contra el, pon en risco a todas as mulleres e a súa confianza nas institucións. Pois a mensaxe que recibimos é xusto a contraria, que imos ser cuestionadas, que o noso agresor vai recibir aplausos e apertas, é dicir, que se ante unha agresión machista denunciamos, vai ser o noso agresor o que reciba o apoio social per se. E isto é intolerable. Logo de compartir aquel mesmo día espazo coas persoas que obraron con tales actos, quería preguntarlles que pensan vostedes deste caso e de como actuou o presidente da Xunta. Podemos as pontecesás confiar no amparo social deste goberno ou, pola contra, son vostedes equidistantes e nos darán as costas se sufrimos violencia de xénero? Algo máis?
E, por outra banda, no pleno de marzo, revelou o alcalde que xa conseguira saber quen tiña que arranxar o pretil do muelle de Valarés. Ao parecer, de súpeto, era o Concello quen se tiña que responsabilizar. Tanto que din vostedes que van ir a todos os sitios a pedir cartos e a traer cousas para Ponteceso. No primeiro caso, onde claramente non é competencia súa, asumen o custo de arreglar este muro. Supoñemos agora, porque xusto se arranxou a tempo para a fabulosa entrega de bandeiras azuis, que o fixeron por isto. Quería saber, a maiores do custo que nos supón arranxar algo que non é competencia municipal claramente, canto máis nos costou aos petos das pontecesáns e dos pontecesáns tan maxestuoso evento. E a terceira pregunta. No pleno de xaneiro presentei unha moción en defensa do colectivo LGBT e para recuperar a colocación da bandeira arcoíris no balcón da Casa do Concello, toda vez que xa había sentencia favorable do Tribunal Supremo. Daquela moción non lle cadraba a vostede que a bandeira estivera colocada durante un mes e quedou o período de permanencia da bandeira para decidir no seguinte Comisión de Transparencia. Na dita comisión, as persoas que asistimos decidimos que o tempo fora dun mes. No mes de marzo, como ninguén o recordou, esquecéronse de colocar ningún emblema sobre o Día da Muller Traballadora 8M, cosa que igualmente amparou o Tribunal Supremo. Neste mes, o día 28, é o Día do Orgullo LGBT. Van vostedes a cumplir cos acordos recollidos nas mocións a este respecto ou van seguir demostrando o que realmente pensan vostedes sobre este colectivo? Roberto. Sí, teño un rogo para que o Goberno de Ponteceso solicite información á Deputación da Coruña para que manifeste se vai cumprir ca súa promesa e se vai construir despois de tantos anos a nova ponte de Xabarido ou vai continuar discriminando os veciños de Ponteceso e Cabana de Bergantiños. Juan. Xosé Lois. Ben, nós temos 3 rogos e 3 preguntas, que é o máximo que nos permite o regulamento. Ben, neste pleno ven a listaxe de reparos. Nós xa levamos varios plenos pedíndolle a posta en marcha dun plan para licitar en procedimento aberto os servicios que teñen o contrato vencido ou que están sin contrato, e que se saquen tamén en procedimento aberto as contratacións que son recurrentes. Non sabemos como vai este tema. En segundo lugar, lembrámosles unha vez máis, non será por non insistir, que teñen no seu poder un proxecto para renovar todo o alumbrado municipal que foi adxudicado en procedimento aberto para investir 2 millóns de euros de subvención do IDAE. E, unha vez que rechazaron esa subvención, pedímosles neste rogo, anteriormente, volvemos a insistir, que busquen financiamento para poñelo en marcha. Non só vemos que moitas veces as luces tardanse días en reparar, cando non semanas, que pasas por zonas comerciais e de noite a 7 da tarde ata as 8 non encende o alumbrado, perxudicando moito o comercio, pero tamén a seguridade vial, e non só pola noite, sino tamén pola mañá, cando os rapaces van á escola e van coller o bus ás paradas municipales. E tamén vemos que hai unha insuficiencia de alumbrado, sobre todo en Corme. En Corme o alumbrado é doutro século, non é do século XXI, é do século XX ou do XIX. Entón, estamos insistindo seguido en que leva a cabo, que ejecute ese proxecto, que foron uns 80.000 euros, menos o que se ganou de descuento coa licitación en aberto. En último lugar, rogamos que atenda as solicitudes que lle fixemos no verán pasado para non volver perder o verán, porque para nós o verán pasado foi un verán perdido. O perder as noites de verán polas parroquias, o perder a ruta cicloturista
ao Faro Roncudo e máis a San Adrián de Corme Aldea, pedímoslle que recuperara o cine de verán que había antes da pandemia, que ten moita aceptación nas parroquias, é a única actividade que hai en moitas aldeas do concello en todo o verán, ese cine de verán. Pedímoslle que recuperara o vólei praia, que é unha actividade que xenerou moitísima demanda e moita satisfacción. Tamén lle pedimos que recupere a estrategia que tiñamos para recuperar unha escola de kayak e de paddle surf no río Anllóns durante o inverno, nas mañás dos sábados, levando ese contenedor á Praia do Osmo en xullo e en agosto, tamén como atractivo turístico. Tamén lle lembramos o tema do saneamento, que é moi importante, por exemplo, parroquias como Anllóns, non sabemos nada do saneamento. Xosé Lois, a ver, cantas preguntas ou rogos fai nun mismo rogo? É o rogo que temos, o último. E por último, tamén a reparación da ponte medieval de Pontedona, que está en estado de deterioro moi grave, que se lle preste atención e que cheguen as axudas a todas as asociacións e a todas as comisións de festas. Ese sería o terceiro rogo. Ben, e preguntas? A primeira pregunta moi importante é polo primeiro problema social que hai en España hoxe, tamén en Ponteceso, que é a falta de vivenda. Nós xa traduxemos varias veces ao pleno a necesidade de que haxa unha campaña do Concello para que a xente se apunte como solicitante de vivenda protegida. Porque cando haxa esa demanda, podemos justificar ceder terrenos á Consellería de Vivenda, que ten as transferencias do Goberno de España e de Europa, para construir vivenda con protección pública. E, por exemplo, temos 4 vivendas desafectadas no edificio das antiguas vivendas dos mestres que non están rehabilitadas, pero tamén se lle pode ceder solares e facer outras iniciativas para que haxa vivenda protexida en Ponteceso. Por eso, pedímoslle unha vez máis que se tome en serio o problema de vivenda, porque antes falamos da necesidade de atraer a Ponteceso aos rapaces e rapazas que acaban a carreira e non volven vivir aquí, pero se non lle podemos garantizar tamén vivenda a xente que ven ou unha vivenda asequible, non facemos nada. Entonces, igual que lle pedimos antes que traballen pola industria e pola inversión, pedimoslle o tema da vivenda. En número 2, algo que lle preocupa moito a xente das aldeas e dos núcleos urbanos. Cando van instar a que se limpen os solares? Porque hai xente que ten unha casa abandonada ao lado da súa vivenda, que hai 3 anos que non se limpa, que ten toxos de 3 ou 4 metros e non durmen tranquilos. Vale, e para min o primeiro que ten que facer un alcalde é dar a tranquilidade aos veciños, que a xente este tranquila, que pode dormir tranquila. Entonces, instar a todas as vivendas en estado de abandono, no que hai toxos, silvas e fincas que non se cortan, que periódicamente teñen que estar limpas. Mínimo 2 veces ao ano un desbroce intensivo, para que a xente poda dormir tranquila. Esa é unha pregunta que llevamos a facer. Cando vai a instar o Concello para que se limpen esos solares? E por último, que é algo moi importante, que é unha marca turística de Ponteceso, o alcalde dixo neste pleno que el rectifica cando se equivoca. Preguntámoslle, cando vai rectificar e volver promover a festa marisqueira, que é unha festa que tiña moita sona e atraía público de toda Galicia, en vez de gastar a veces os cartos en festas, contraprogramando outras festas e incluso sin ningún tipo de público, en vez de consolidar unha festa que xa é unha marca turística do que é da ría de Ponteceso, igual que o Percebe e en Corme. Ben, as preguntas contestarémolas no próximo pleno, todas, vale? Se non hai outro asunto máis, dáse por finalizado.